Hola a todos e a todas, que tal? Como estades? Boas noites A ver, quanta xente hai por aí Saludademe que hoxe sí que vou facer máis caso ao chat Bueno, estamos aquí un día máis, un luns máis Hola, xudaren Estamos aquí un luns máis, no reto do digo choeu E hoxe temos a un, a un invitado moi especial como a, como a todos os que vayan por aquí que é Rodrigo Vázquez, compañeiro noso da Televisión. Hola, Rodrigo! E, eh, que tal? Moi boas. Que tal? Oh, eh, pois, pues, aquí, un pouco, facendo a, a, lección un deste de, de tipo de, de transmisións, <laughs> hai, hai un xeito de poñelo así todo en grande na pantalla, porque é que estou como no navegador, eh? é, é eh, dentro do navegador, non, non nos dou, non dou visto Pero os comentarios estás... da xente. Estás no móvil? Estou no móvil, sí, estou no móvil. Mm, é, eso. é que no móvil non sei como é. <laughs> Cachi na mar, pois pues os pobres é o que temos, temos lo que facer. Ah, ba, xa, ahora xa vexo, sí. xa, xa vexo aí as dúas pantallas, vale, me ben, vale, me ben así, vale. Vale, vale, perfecto. vale. vale. Se si non vou che dicindo eu se... Si... Ben? Todo ben, é eh? tú que tal? Mira, algúns comentarios valos ir vendo aquí na propia pantalla. Ai, si, sí. Ora vexo aí a trangallada variada, hola, que tal, amigos e todo <laughs> ben. Ai. Que lucerío tens aí, que guai. Puxero no bonito, porque vin que así os Twitchers, Instagramers, streamers, bueno, toda esta cafarnaxe toda, que, que vos entendedes vos mellor que a min, teñen así cousas detrás, e eu é o, o máis um, útil que topei así, para darlle un toque diferente, que non subir unha parede blanca. Gústache como queda. A parte, vai un, rollo un pouco no teu, eh? porque o teu tamén é así sí. medio fuz, este collino así en azul, pero bueno, non vai está mal. Guay, está moi guai, está moi guai, xa podes ah. facer Twitch, tú tamén. Eses códigos ainda... Bueno, teria que aprender, teria que aprender un pouquinho, pero bueno. Todo bueno, poñetx. eu empecéis sen saber nada, así que tú tranquilo, todo, todos podemos. Bueno, un pouquinho a pouco. <laughs> bueno, pois pues nada, que tens ganas de facer o reto. Tens medo. Sí, a, a ver, a verdade é que xa ti un día un pouco liado, e non me deu tempo a, a facer a o que eu queria que era poñer en bucle todos os vídeos do Digo Show en Youtube, sabes? E mentre xa traballar, escoitabos no coche, cando volía a traballar, escoitabos no coche, pero é eh, que non ni me deu tempo no coche que tuve que andar falando por teléfono, e era chegar a casa, tuve que facer unha sopa para mañata, bueno, tranjallado todo, non me deu tempo a nada, puxe unha lavadora e viñen aquí co xusto, vamos. Bueno, Así pero que, millor, eh, porque senón no acababas hasta as narices do Digo Show hoxe. no, pero, é no, es un contigo que facedes moi guai, verdad, fora peloteo, ti sabe lo que, que se valora moito entre os compañeiros, facelo todo de forma moi, moi amena e é un xeito xeñal de chegar a, xente máis moza e poñer en valor, bueno, noso idioma, que é do que vivimos todos e todas na TVG. Bueno, pois pues moitas gracias. Pois pues entón, a ver Parabéns. que tal se, se che da... Que tal se che a da ver, aquí hoxe? Antes de empezar, bueno, imos ir... Non sei se viches algún dos nosos directos, pero sempre intentamos intercalar un pouco de charla con logo cas preguntas sobre o galego e tal, para vale. un pouco máis divertido. Eh, okay. antes de preguntar, che nada, a serio, te che que fazer unha pregunta. Canta, claro. Por que hai xente que te chama Roy. Bueno, porque... Eh, Por eh, digamos... que eres Rodrigo na tele e eh, Roy para los amigos? Bueno, porque eu son Rodrigo porque nos printers Rodrigo queda mellor que, que Roy. O sea, eu, cando alguén me, me presenten en plan, ole, eu son Antonio e ti, digo, eu son Rodrigo. Logo, a xente, cando ten un pouco máis de confianza no, no teu círculo, pues, a miña nai, pois, pues, que me chama Roy, me... era do tema de xogar ao fútbol eh, eh ou de facer deporte, pois, pues, é o mítico cando, oi, cuidao a espalda, decir, Rodrigo, cuidao, Roi, eh, Roy, cuidado". Como que Roy é máis máis inmediato e máis rápido, e foi así, roi, roi meus amigos, a miña familia, xente así do círculo, do círculo máis íntimo. Pero é Pero o mítico en plan... No... Sí, dime, dime, dime. dime. Non, iba a xe dicir que por que na tele non, Por que non decidiches ser Roy, o presentador, e non Rodrigo? Porque cando cheguei o primeiro día, a mí non me conocía ninguén, ni tampouco coñecía a ninguén. En plan, ti como te chamas? Eu, eh, Rodrigo, ti tampouco te conheces. Quedou, que cham, sí. chame de Rodrigo. E así quedou de Rodrigo. Ah, vale, vale, vale. Quedou, jo, é do... que eu alucino, porque eu este ano, ás veces, falando así que a xente na tele, eu que sei, con Diego, <laughs> o do tempo, a e dicíame, ah, non sei que... si, sí. dicíame, ah, non sei que, Roy, eu, que Roy? falando como si eu se pare... que roi, roi, roi que roi e xa me pasou como hai xente en plan, pero por que roi, si é Rodrigo entón, sí, sí, no. necesitaba no. preguntar xo. no, inda que creo que bueno, desto de saberás un pouco máis que a min pero teño entendido que eh, roi é Rodrigo en galego, se Rodrigo eh, é nome sí. en castelán o, sea, o sí. santo creo que é o 13 de marzo, o se por miña nai é meu, miña avó, que son as que me felicitan o santo que a verdade non é máis <laughs> Pero, pero sí, creo que Roy é Rodrigo en, en galego, pero como comecéi con, con Rodrigo, pois pues xa... I, pues, xa quedou. Así, así vai quedar, así vai quedar. Vale, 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 pois pues xa está, xa podo respirar tranquila. Vale, vale, <laughs> podes me chamar Roy Rodrigo como che preste, ¿no? porque ahora está o mítico de en plan... No, é que ahora é Rodrigo. Eh, e chamote, chamote Rodrigo ou chamote Roy, e digo, e eh, como queiras, no, no, pues, no, por eso non te preocupes. <laughs> bueno, eh, tamo e chivando por aquí que Rodrigo tamén é galego. É dicir, Roy, é, Bien, -me, Roy é un normal. diminutivo no... de Rodrigo Pero Rodrigo tamén é galego, así que tranquilo Vale, é que sentime durante 33 anos da miña vida Un desertor o idioma por manter o de, o de Rodrigo E agora xa podo dormir un pouco máis tranquilo, cacinha Vale, menos mal, menos mal. perfecto. Bueno, pois empezamos, se si queres, correto? E logo seguimos charlando Xa non che vou preguntar máis pelo nome Trouxe un bolígrafo e papel, por se si teño que apuntar cos Ah, pensar, vale, por se si tens que facer contas, non? Non vai a ser, si, sí, si sí. <laughs> Vale, pois a lá. Cale a ver. correcta. Transpoñer. Bueno, que estes douráns non lemos transpoñer, lemos traspoñer, transfusión, <laughs> trastornar. Sí. Translado. Ai, la madre, xa é que peor sona de todo. E, e transfusión seguramente sea que máis debería ter usado por o centro de transfusión de sangue de, de, de sangue de Galicia Centro de transfusión. Ostras, qué gusto cuando estaba en la radio en la tele escribía siempre, pero. traslado, nada. Eso es incorrectísimo, creo. Creo. Pero igual vais a. Arrepillar. Pero tiene que haber tres mal. No, no, por eso. Eso está mal. Vale. Trastornar también. Eh? Trastornar, trastorno. Y esto entre transponer y trans, transfusión. Transponer. tras poñer Eu pola tarde vendo as preguntas se che sirve de, de algo sí. dudei, dudei con todas todas me soaban raro logo vin que que era pero a todas ver, me soaban trans... raro de, de, entrada así vendas diría a correcta sería transfusión Eh, traslado é que máis claro vexo que, eh, que é incorrecta, que é traslado, a non sei que haxe outra palabra que significa outra cousa. Eh, transtornar tamén, eso, eso non, é, non é o xeito, creo eu e transpoñer traspoñer transfusión transfusión centro de transfusión transfusión e que transfusión claro que o, o lelo tamén sin o n o, o comelo estou entre esas dúas trans transposición transfus tra, transfusión boa é que se unha de transfusión cada noticias que din co co demo da da transfusión de marras Eh, bueno, homi, pero... non pasa nada, que son dez preguntas, se si fallas esta non pasaría nada tampouco. Oxe, home, pero xa se, se empezamos cun carolo, empezamos, ben. eh, vamos a ver, eu aproveitando, vou quedar un pouco ben como hoxe, o día mundial do doante, eh, que hoxe falamos de feito no, no programa nel, que é moi importante doar, que salva moitas vidas, e bla, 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 todo o que todos sabemos, que é importante doar sangue. Eh, hoxe vou dicir, e espero non equivocarme, porque ainda falamos hoxe diso no programa, e estaba escrito en printers, que debería ser o que creo que é transfusión a correta. Pois a ver, imos ver. Que... Ole, vamos, venga, vamos, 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 ven, ven, ven. Uf. Pois ben, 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 xa estás tranquilo. ah, tranquilo. Eh, sudou, xe, sudou, xe. Vas estar en tensión todo o programa, mi madriña. Ostra, sí, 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 cachi na mar, isto pasar mal, eh. Bueno, Están preguntando no chat, no chat, transfusión, pois pues si sí, é eh, transfusión. Sí. achei. O resto sería eh traspoñer, trastornar e traslado. É eh, que están aí. Sí. Non sei para que este está valendo no outro lado. Exacto, xa está aí a, a resposta correcta. Bueno, sí, pois bueno. un de un, moi no. ben. empezamos, ben. Eh? empezamos con Pompe, empezamos con non hai queise, que Bueno, ben, ben, ben. Entón, a ver, eu sempre intento eh preguntarlle a xente que pasa por aquí, eh para que non se me esqueza, vou non preguntar xa ao principio que cal é eh, a túa relación co galego. Que xa estuve por aí vendo algún vídeo teu no que falabas dos teus avós e tal, hmm. pero contame cal é a túa relación co galego, dende pequena. A miña relación co galego, si, sí, pues, comezou cos cos meus avós, por se si, si, facemos así si, a nivel cronolóxico, foi con eles con quen empecéi falando galego dende sempre, falábanme en, en galego, falaba con eles en en galego, foron así un poucos que os que moi inculcaron eh e non sei, para min o galego é, é fogar, é casa é, outro día veu Benedicta o, o programa e deu unha definición tamén moi bonita cando lle pregu... porque veo a parte, creo que era o día das letras galegas e, e ele que é unha muller moi sabia que cando lle preguntamos que, que é para ti o galego e o galego, quedaba así mirando e dicía o galego é, como as montañas, como o aire que respiro, como a, como a terra. E, e, e foi unha definición moi, moi metafórica, ao mesmo tempo moi, moi literal, pero creo que reflecte moi ben o que debe ser un idioma. Non só o galego para nós, senón calquer idioma para calquer nativo falante da, da súa terra. O, o idioma é, é algo é, natural, o lugar onde, onde se vive... É, é un piar ou un dos piares máis importantes que pode ter unha, unha cultura ou un pobo como, como que é o noso, e, no fondo, sin poñernos tan místicos, é, é unha ferramenta que, que, que vale para usala. Eu decía en algún programa que o galego que da febre é como un sacho. Se é que vale. Se sachas con el. Da igual que sea bonito ou feo, o sacho vale para Da igual que poñes unha pegatina que este máis afiado, máis brillante, menos brillante. Pois un idioma igual. Un idioma está está para usar. Non pode haber máis idiomas Uh, míticas debates estúpidos que facemos metre veces a, ah, porque este idioma é máis musical e este vale para esta cousa e este, así nah, digamos valen todos para todo, que é para comunicarse, e, e son vos, na medida de que son útiles, que é a súa maior utilidade, é, o sea, que, que, que é, para o que naceron, e o que vale para, para comunicarnos, e canto máis o, o usemos, pois pues, maior partido lle, lle, sacaremos. Pero os idiomas son ferramentas, e, e o día que concibamos os, os idiomas e o galego en si sí mesmo, como unha simple ferramenta, x, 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 sin darlle máis ínfulas, nin tampouco rebaixalo a, a nada. O sea, é, é un idioma máis que, que o fermoso é, é usalo e sacarlle partido, non nada máis. Exacto. Estaban poñendo por aquí polo chat que, que é un orgullo sí. Eh, oírte. Bueno, tá, é un que orgullo es. da gusto ouvirte falar e a túa profesionalidade. Hai días, hai días <laughs> mellores e peores pero agradeces, agradeces. Eh, tamén nos dín por aquí, a miña relación co galego comezou co Xabarín Club. Bueno, supoño que Com... a ti tamén hmm. te marcaría bastante. Como a moito, si sí, si, sí, a, a min colleume de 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 pleno, vaya, eu eh, son do ano 87, o Xabarín non sei en canto comezaría, pero non tería eu 7, 8, 9 anos, calculo eu. Bueno, non, de feito fixeron outro día Outro día non, fai o un par xabarín... de anos, eran 25 anos de Xabarín, me parece, ou, ou 30, xa non me acordo. Casta non me entrevistar o Luis Pardo, compañero da, da Cadena Ser, e, e bueno, a min colleu un -me meso, con, con sete, seis anos, recordo desde o comezo, recordo todo o que foi o, o boom do, do, do Xabarín, o que era... Non, non, non sei, non chegar a cativo e que o Xabarín estuvera de moda, senón medrar, o sea, ver o Xabarín como empezou desde medrar, o inicio... Sí. E, e daquelas non eras consciente da, da importancia que que tivo, no sei, mira, do 94. Ah, a CRTV, sí. señor CRTV, moitísimas grazas, moi boa información, porque eu son do 87, 7 anos tiña. Eh, e, e creo que os cativos nese momento non fomos conscientes de todo o que significou, creo que valoramos a posteriori toda a nosa, a nosa xeración, os que temos agora pois, pues, entre 30 e algo, e 20 e poucos, e non nos demos conta da, da importancia que, que tiña e que tenga que tivo no seu, no seu día. Tuvichelo medrar e eu eh, cando nacín xa xa estaba, quero dicir, eu xa collín aí xa. O, os mellores anos do Xabarín. E de feito, xa falando, sí, <ríe> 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 eh, falando de datas, que pola tarde falaba eu co equipo do Digo Chueu, estábamos falando sobre ti, para ver que como iba a ser hoxe pola noite. Eh, sabes que me levas exactamente 10 anos e somos do mesmo. Dios, 10 anos. Sí. É o son do 18 de novembro, é tudo 20, que estuvemos vendo pola tarde. Así novembro, que son exactos. Sí. Ostras, ostra, pero de zanos Dios mío, pero que isto de verdade, xa, xa, xa Son... Pasades <laughs> nos vellos, os novos fas nos vellos, ti. A ver, bueno, eu tamén porque empecé moi moi pequena, eu muy son si Sí. Bueno, yo que che queda. nova, pero, pero bueno, sí, si, sí que alucinei eu tamén. Eu pensei que eras máis novo tú, pero bueno, tamén cada traxectoria que tes Os anos ten que... O sea, ten que haber anos, ¿sí? eh? Si non, cando faz todo? Va empezando. Maña... Se ves que me remexo moito así, é que mañá tiño que ir a fisioterapeuta ás nove da mañá. O sea, pasan en balde. Ah, la no foi outra vez. A ver. Eh, Nada, viu unha vez. Ai, ora, A ver. Dios mío. Vou i poñer unha vela ao San Antonio, Dios como diría Dios a miña avoa. Que non no falle, porque ademais eu vexo te super ben. Creo que é a conexión que mellor vexo eu ao invitado. Bueno, Alba Dios tamén a había bastante ben no móvil pero bueno, pues, é que está vale. genial, así que a ver se si se mantén, por favor. Alebro, si sí, eu teño aquí wifi a 4G, diría debería debería ir, pero bueno. Vale, vale, pois pues a ver se si non volve a caer. Pero supoño que tamén sería problema meu porque eu tamén desaparecí nun momento, entón, hm, mmm, non sei. Non sei que pasou, pero bueno recemos. Sí. Mala será. Eh, seguimos correcto. Veña logo. Segunda aí. A ver. A ver. Este é boa para coñer boa dinámica, xa serían dúas de dous, xa me podo permitir fallar logo un poquinho máis adiante. Sí, no? A ver, a ver. Tú que non queres a fallar ninguna. Tú estás aí en tensión. Home, nada me gustaría máis que non fallar ninguna, pero vai ser complicado. Aí... A ver, a ver. A ver, esta oh, noche poder... Eh? Obvio, sino. Sino? esta teño que saberla, vamos a ver. Por con o pechado, o grove, xove. É que Roberto di di xove. Eu sempre dixen xove, pero el que é de xove saberá como se dice xove, porque é da Mariña, así que, bien Land falando de de xove, pois pues mira, aparece o que pon aí, landrove, landrove é eh, eh, que non sei nin onde que, que me disculpen os veciños e que isto é unha localidade ou é un, un algo, pero non, non sei, coñecerei Landro e peregrinarei a ese sitio. É, é un sitio, creo, si, sí, eu tampouco sabía, pero paso é un lugar, sitio, é un sitio, sí. Xacobe, evidentemente é aberto, non é Xacobe, Xacobe, Xacobe. Xove o grove é abertísimo e por e como Landrove ou Landrove, non sei o que é, como Roberto di Xove, con o pechado supoño que imperará a súa variedade letal e non virá un demorrazo a, a dicir como hai que dicir xove. Sabrán os de xove como se dixi xove, non? Así que marcas confiando plenamente. A tope con Roberto Vilar, con meu compañero, Roberto. tardes. E se non é toda a culpa, del. Vale. Xove. Por marcamos, a ver. A ver, a ver. Aí está! Moi ben! Bien, bien, bien. bien. Home, cun compañero de xove me cae na mar non, máza mañá. Pois sí, pois efectivamente eh, eu esta tamén me non estaba segura 100%, pero eu teño unha amiga que tamén é cerca de, de Xove, é que me costa dicirlo eu digo Xove, sí. Me costa me dicir Xove, pois eso, que é cerca de Xove eh, eh, dice así e eh, eh, di un montón de palabras que eu digo con o aberto e ela dice o pechado e iso pasaría xa ti o, o vira Santiago bueno, ti levas menos anos que aquí pero eu ora noto que a ver, non é que teña un galego desnaturalizado, pero, por exemplo, eu cando viña aquí e de levarte con xente, pois, non sei, desde, desde Noia a, a Hora de Sigüeiro e tal, eles, por exemplo, din, eh, fai moitísimo sol. Sol. E, e, e eu dicir, sol aberto, e eu, pepe, como que sol, como que sol? Marisa, que era a compañera miña de Noia, que estudiaba sempre, con... era de Lousame, non podo dicir Noia. E tal, <laughs> que sol, nin que sol. Sol, sol, dices, sol, pecho. E, e agora, xa me costa menos, e noto que en alguna palabra, a veces, como que se me escapa algún, o sea, cambio aberto polo pechado, porque uso aquí en Santiago, no meu entorno, digno desa forma, claro, ao fin e cabo xa son aquí pois, 15 anos que levo, e xa teño sido falar medio, medio, medio. Non tanto como Antonio Banderas, non é tan como digo, como Antonio Banderas, que non sabes o que fala realmente ese señor. Pero, non, pero, pero xa en Galicia, tín notas que pasa? Si, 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 a mí... Algún directo e tal. si de feito, creo que con quen Falei deste foi con Alba que falamos todo, un mogollón de, Alba, de, un cacho, de trazos sí. e demais e eh, eh, si, sí, pásame eh, non levo tanto aquí, eu levo hmm. seis, sete anos non sei xente, se por exemplo tamén me choca moitísimo, porque nós, bueno, e, ti tamén, porque que, que es de, es de para lá, es de, somos nós todos, sí. sí. eh, de, de, decimos, decimos, xente con, con aberto. Sí, xente. E aquí hai un feixe de peña, hai un lote de xente que di, que di xente, xente. xente. Xente ao sí. sol, e cando dixi xente ao sol, digo, en plan, dios mío, somos Corto de planetas circuito. diferentes. Donde ven este sí. señor? A verdade que sí, pero sí que tens razón que se pega moitísimo. E a mí, sí. porque eu veño en plan, quero conservar a miña forma de falar, quero que non se me vaya o, o, o a forma que eu teño, non? E, e a veces escapan-se-me cousas, e non só sí. co, co rollo de pronunciar, senón tamén, pois, con cousas que nós dicimos, bueno, en Berín, non sei se si tú tamén, o, o tema do tú é o ti. Ah, eu, eu, son, eu tanta rabia cando, cando digo ti, porque non estou sendo eu, porque eu eh, non digo eh, ti, eu digo tú. Eu, eu, entón, eu, son, é como... eu de, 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 tú tamén, sí e eh, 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 vanse me pegando esas cousas, ya como ai. Bueno, pero, pero, Mira, eu logo fora bromas, que dicía antes en plan, ai, Dios mío, mentira pureza e tal. No fondo tamén é bonito, porque, porque o, a, non sei, a, a fala de cada un tamén representa un pouco pues, a vida que tú o sea, se ti naciches en Berín e te vas a xove, superpechado xove, e <laughs> vives ali 35 anos e continúas falando como os de Berín, Eh, é, é é como é natural, o sea, que que te vayas quedando con cousas e co outra xente tamén trazos ou xiros que tes ti, porque pois tamén lle queden eles aínda que non sexan, e tal parece bonito, é unha forma non non sei se de a palabra non é nin mezclar, nin uniformizar, pero de que o idioma estea vivo tamén, sabes? Tamén, claro, non sei, claro, claro. É, fermoso, é eso sí, eso sí, pero é como que hai cousas que 100% pois eso que que eran viñas e, e de repente ver como nunes anos que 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 xa ouvo cambiando digo, "Mi má, ah, pero de aquí a é 30 anos entón, xa adiós, acento." Buá, a, a entón... parte Non é tan sinxelo. Oye, dispara dispara non é tan sinxelo. Pero que queres? Que non o sei, non é tan sinxelo. É o TikTok que nos acaban de meter aí. Eh, sacámolo hoxe ou onte Eh, sí, pois é así tal cual. Falar galego perfecto, falar con naturalidade. É eh, ter que decidir. De feito, queria te sacar ese tema tamén. Que non, non estábamos co tema do galego normativo e demais. Eh, pero gracias polo vídeo aí <laughs> ao compañero. Eh, eh, queria te sacar eu ese tema. Porque... Sí. tu tens fama de, de falar super ben o galego, de feito por eso te dicía que tu estás aí picadísima sí. que eres, eh, acertadas todas oh, me gustaría, <laughs> me gustaría me... <laughs> entón eu non sei, se tu cambias o chip cando chegas a tele e tens un galego pois pues, como fago eu eh, eh, uh -huh. cando vou presentar como que me intento poñer un pouco máis galego dicionario uh -huh. e logo teño pois, outro, outro registro Eh, co galego máis relaxado, digamos. Non sei se se a ti che pasa ou tu sempre falas así de perfecto. No, bueno, a ver, o primero, e ti sabe lo ben, porque tes, para, para fazer o programa de cachadas ou qualquer outra historia, se visionas, eu vexo, me... agora o programa non o vexo enteiro, pero esto que anda aí, porque son duas horas e media e non me dá vida, se si o fago tal, e logo teño que ver, pero sempre vexo todos os días un cachiño E todos os días, entre moitas tocadas ou cousas que podo mellorar, ou cousas de programa que digo, esto quedaría nos mellor así para comentar o día seguinte, eu vexo que, que no idioma cometo zocadas tamén diariamente, é, é, é moi complicado e, no, e, e dame rabia isto non é falsa modestia, é ti sablo hai a veces tempos verbais que non son os que teñen que tal, algún castellanismo que se che cola e, e, claro, e, e habrá que te digan, en plan Home, sí, pero tal e como fala o resto da xente, tu falalo moi ben e digo xa, pero que a nos páganos por falalo perfecto, entonces que, que, se si cada día, inda que, e, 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 en que, en sean dúas horas a media de directo, cometo dous erros Non o estou facendo ben, evidentemente, o que nun programa de 30 minutos comete 10, eu cortaría a cabeza e tiraría no fondo dunha batea. Pero, <laughs> pero temos que ter moitísima autoexixencia entre nós. E, e joia, a gustaría gostaríame ainda dominálo máis. Eu fixi justamente o, o, o inicio, cando, cando em, empecé a, a facer programas, sobre todo en directo, facer un pouco o exercicio contrario. Por, porque érame moito máis sinxelo intentar falar normativo, ou máis que falar normativo, normativizar moitas expresións ou moitos, ou moitos xiros no meu día a día que trasladalos a, a pantalla. Porque se si estás pensando non demasiado no que mm, basta despistar do que realmente tens que comunicar ou donde tens que ir, onde tens que ir, onde tens que marchar, se o convidado está cómodo, si, que está pasando atrás de, de cámaras. entonces eu, eu, creo que a estrategia boa, a, a, que máis resultado me deu a min, é justamente o contrario. Se, se ti, a ver, evidentemente, se tú chegas onde a tua nai e lle dices en plan, ai mamá, eh, que eu se mo garfo, e tú na vida empregaches garfo e na tua casa foi tenedor para todo o mundo, O meu primeiro día vai ser raro cando di en plan, ai mamá, dasme un garfo e dirá en plan, pero esta nena dior mío foi por Santiago e tonta o que e dice, non, así tal. E eu, eu creo que as dúas semanas, cando che escoite garfo por terceira vez, xa non vai sonar raro. E, e cando sea os dous anos, igual xa díela garfo. Entón, eu creo que é un pouco que invertir a tendencia, porque senón tamén est estamos na, na pantalla facendo xusto todo o contrario que debemos, que é como, ah, temos un papel liante, e, e detrás falamos de outro xeito. Entón, eu creo que o, o, noso labor é, todo o contrario, é, é facer como unha ponte entre o, o que está pasando diante dunha cámara nun plató e o que pasa na, na vida mesma. O sea, cando sales de plató e te vas ao, lado do, do, ao bar do lado a tomar unha, unha cervexa, pois o lógico é que sigas empregando ou, ou que intentes, cando menos, eh, o que estás falando dentro, o, o idioma real que que deberías defender. A ver, ben é certo, eu, por exemplo, se si, si non sei, se falo cunha señora maior pola rúa ou se falo con miña avoa ou, ou, alguén de fora ou que sea neofalante van entender mellor ventana que a fiesta, inda que ventana tamén é normativo, vaya. Pero bueno, que, sabes que a veces ventana. hai formas de... Ventana, ben, ben, ventana no. perdón, pois pues mira, a veces xa, xa, cagaba, xa cagaba. Eu, eu, eu diría fiestra, pero se si falo con, con miña avó, diría, pois pues acércate a, a ventá, por exemplo, a ventana. Eh, e eh, bueno, que, que hai formas de de intentar conxugalo, pero creo que non deberíamos, creo que sería un error intentar, pois pues eso pues falar un galego diante da pantalla e e outro detrás, e creo que o bodos que, bueno, estamos diante da da cámara e temos esa responsabilidade, pois pues tamén é vo trasladar e facer o exercicio contrario, creo que pode dar moitos froitos a medio prazo, con, non sei, como ah, como sociedade, por decirlo así, non sei. A ver, paréceme super, eh, bueno, que, que, que levas moita razón no, no que dis que ao final sería unha mentira se, se só nos esforzamos na pantalla e logo, porque, porque o galego ten que ten que vivir tanto na pantalla sí. como fora e, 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 vai ser o galego que lle deixemos a xente que veña detrás entón non só temos que cuidar na pantalla o que pasa é que eu tamén sobre todo dende que estou na tele e que digo xo eu, si sí que Sería para matarme, se non fora mellorando cousas, non? Porque, vamos... eh, <laughs> sí que é verdade que fun intentando meter novo, novo vocabulario así no meu día a día é eh, bueno, é un proceso que, que vai levar tempo, non? Porque, pouco, pouco porque custa pero sí que é verdade que que eu fago un pouco cambio de chip, pero non porque non queira cuidar o, a lingua fora da cámara, é porque eu, mm. sobre todo na tele, teño un papel agora, que, que, que teño que falar o mm. perfectísimo, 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 E logo, sí. claro, non, non son capaz de manter ese nivel fora E moitas veces tampouco son capaz de manter o nivel nos directos Porque en directos tamén cambia a cousa Entón é como, familia mm. para é moi complicado Pero bueno, estou traballando niso no, a ver, e, e tamén levaraxe tempo, tamén home, hai que dicir que o teu papel é moi complicado neso que, uh, non sei, o, o telo que falar tan perfecto, como que fai que, que a veces, non no sei sé si se te ten pasado, se si falas moi, moi, moi perfecto, como que a outra persoa, inda que sea galego falante, te mira como en plan de, buá, pero co, como, falas un galego tan normativo? E eu creo que, que a nosa labor como, como medio público sería, pois, e, intentar limar un pouco esa aspereza e, e, ou ese pensamento que moitas veces podemos xerarnos e que no cabo de cinco ou dez anos, pois que a xente non lle xe extrañe que, que fales ben un, un idioma, como como pode pasar, pues, non sei, o castelán ou con outros. Inda que, bueno, co, co tema do castelán, ti que opinas da frase esta de en plan de, ai, no, yo yo es que el gallego, es que para hablarlo mal prefiero no hablarlo y por eso hablo el castellano. E a, a xente tampouco sabe falar castelán, no, o sea, que, no, de no, o sea, no, no, a xente claro. fala mal galego e fala mal castelán, fala mal inglés, a xente fala mal todo, todo fala si, mal todo. É si, que si sigues esa frase, Claro. non podes falar nada porque claro. non vas falar perfecto ningún, ninguna lingua así e, que iso parece moi chorrada Que, que a tope que a xente que quere falar, queres falar castelán? É eh, a tope, non che vou retirar o saludo pola rúa, o sea, parece me <laughs> guai, vale. Pe, pero es, excusas de, en plan de, ai, no, es que lo hablo mal. E El... falas igual en castelán sin tempos compostos. Sin, claro, no sei, claro. Hai unha dola claro. para de medir, non no de falarlo ben. O sea, parece que co galego estamos moi calupas, se si o facemos ben ou mal. En bah, plan, no. da, de o outro vale todo pouco, non hai caso. É sí. de chiste, é pues sí, curioso, sí. curioso. Dinos aí que exacto, no castelán non se analizan tanto os erros, e de inglés xa, xa nin digamos. Uh, si, sí, sí. eh, en, en inglés depende, hai xente que tamén así que lle dá moito medo e tal e eh, ai eu é que me dá vergonza e eh, demais, pero co castelán eh sí, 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 super sí. super claro que que pasa iso, que hai xente, a ver, é o que dis ti? que cada un que fale o que queira, pero non, non poñas esa excusa. Pon outra. Tal cual. Porque que Tal cual. Pero, pero bueno, é no que decías antes de, de que metes moita zoca e demais, a ver, tampouco te martirices. Mi madriña, eh? No, pero... Porque, mesía, mira, digo, che, que eh, estuve en dúas veces no cagando aí, creo, unha ou dúas, eh, nunha de, desas de dúas veces mandaranme, bueno, cando me chamaran os teus compañeiros, dixéranme que buscaran os últimos programas, así meteduras de zoca dos presentadores para logo levar. Creo que ao final non chegáramos a facer exactamente iso e tal, pero mira, pero que me estuve papando. Pois é raro ahí, que non te agan daí, programas, aí, vai sempre. Aí estaba. Ah, aí estuve estás. papando programas <laughs> e a ti non te encontraba. Jo, pues, Xurcho. Así que, No, os días vos. Porque... No, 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 no. Eh, eh, claro que meterás a zoca pero é moi complicado pillarte. Sí, bueno, ver, eh, ente, ver, tamén como falo tan rápido, xa aproveito así, unha porque valoro moito tempo da xente, entonces digo doble de cousas no que a xente día en metade, e si tamén, como se entende un pouco menos, cada xe, cada un pon o oído e entendo o que era entender, entón está... Está bastante, é boa bueno, técnica. cual era o segredo? Estaba aí. Chamolle parou. Bueno, bueno. <laughs> Verdade, así aí estaba eu, non fai moito disto. Si, sí, un xino, así, eh... non creo creo sí, de Si, sí, por aí, sí. por aí. Os teléfonos móviles da da tele dos primeiros, non? Era, sí, era sí, que sí. que estamos vendo aí. Eh, logo fucháramos un exame. Ah, si, sí, eh de de escoitábamos a xente falar e tiñades que saber de onde eran. Non era tanto Última, eh? digo cho eu, sen un tema a variedades dialectais e así, creo. eu aí quedei fatal. Eu aí, non sei se acertei o sea, no un ou tres ou tal, Yolanda acertou tres, a Yolanda fala galego só cando dá dentro da cámara. que <laughs> <laughs> se la acabou, eh? eu que falo galego atacándome deito, bueno, en fin. Fatal. Por eso hoxe si estás aí aquí para demostrar quanto sabes. Dios, eso espero, que máis ten tres vean que sean doadas. Viña, vamos a lavar esta honra. Vamos a... <ríe> <ríe> Bueno, pois pues, seguimos entón. A ver, de momento, levas dos de dos, non? Dos, dos está, sí. está moi ben, está, está moi ben, ben. son 10, ainda queda, pero bueno, a o ver ver. de tres sería xa, oh. <laughs> Tenho que dicir que normalmente ponemos moi complicado a xente, eh, e eh, así saben sair ben do, paso. eh, ti hai algunha que me pareceu super complicada, pero en xeral, non sei, non sei a ti o va a pero si, sí, si sí. Vale, vale. <laughs> O xo Bien, equipo do digo xo eu foi bo. Moitas gracias a todos eles. <laughs> moita. A ver, a ver como queda a co. A ver, non é un sinónimo de serpe, cóbriga, serpente, parraguesa, bicha. Ai, ai, como ai, andas ai. tú de, de serpes e de bichería? Mamacita, queres saber quindes estuven buscando esta trangallada toda? A semana pasada, porque a semana pasada non sei que falamos de veo, bueno, un ele, un colaborador a falarnos de de Serpes. e, e eu recordaba que o Tabio Villazala sempre dicía as vechas, as vechas, as vechas. E que eso de vecha tal, vecha ou bicha, non me acordo agora ben, era sinónimo de de Serpe. Pero o resto non non sei dicir, o sea, Parraguesa non teño ni idea, diría que no, no da Rag, no, non me sona de, de velo sinónimos, cando busquei eso. Becha e bicha pode ser, inda que me sonaría máis vecha que a bicha. Bicha pareceme como moi calcado do castelán. Serpente tamén me parece calcadísimo do castelán. E cóbrega non me parece unha serpe en si sí mesmo, senón igual cobra, tipo, non che sei, esta vai ser un, tri un triple de cuidado, de nove metros. A ver, relax. Eh, tres sí que son, así que Pensao sí, ben, porque polo que estás dicindo, estás descartando todas, pero solo non é unha sinónimo de serpe. Claro, Así que diría tres que sí. sí. que teñen que ser. Cóbrega diría que sí, e se si é que non é porque porque non é porque é unha raza de serpe, pero pareceríame que iríades máis a pillar a ver, cando facíamos as preguntas, non ti verás, non creo que foran de estar enrevesados. Entonces, cobra, cóbrega, cóbrega pasa o filtro. Parraguesa que non me sona de nada, diría por descoñecemento, pero tamén uh, sempre queda bonito poñer así unha rara e tal. Entre veche e Bicha, eu, pero tamén sería moi raza falsa, dixaches que máis ou menos fostes benevolentes por unha letra tampouco me poríades aí, entonces Bicha igual tamén é, é boa. E, e Serpente, Serpente, Serpe de onde virá, eu que sei do latín como sería aquel. Serpente. Dios, como te Serpentorus, É que sei. é eh, de letras, eh, tú? De letras purísimas, sí, sí, de, de latín e bueno, de grego. Ah, eu tamén. Pero lá tiñas es que sabelo. Non, non sabía. Serpente. E que parraguesa... E que parraguesa parece tan rara que che diría, en plan, pois esa vou a comprar. Parraguesa. Sí, aparte, eh, eh, ese acabado uh -huh. en esa eh, estilo aí como... Como outras bicherías acaban en esa, que agora mismo non me acordo. <laughs> Estou entre parraguesa e... Eh, e serpente. serpente parece moi castelán. Veña, descarto serpente. Venga, fuera serpente. Seguro. Dios, iso <laughs> facía no te verás. E daba unha rabia. Así como dá gusto dicilo e marear a xente. Eh... Ah, que se cambio, eu que sei. Bueno, veña, xa pues, está. Dollo do pa diante. Debería cambiar por, por, por ese... Por mm, revira volta que me fixeches, Vou confiar en Parraguesa sin saber o que é en absoluto, que é a única palabra que non me sona. Espera, pero entón, cual, estás marcando? Que non me quedou claro. Estou marcando serpente. Parraguesa non sei o que é, pero ah. estou dando o beneficio da dúbida a máis rara. E, e serpente pode ser así un calco máis do, do castelán. Serpente. No, que sierpe tamén. Sierpe, serpe, sierpe, serpe, serpen. Claro, que sierpe Tí, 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 tí. Joder, que entre parraguer regar serpentes estou en 50%, non sei que dicir. Non, temos, eh... temos, non temos como dindo público, pero bueno, eu docho tempo que queiras. No, veña, be va, serpente, inda que falle, veña, inda que sea parraguesa, parraguesa sea outro bicho e sea un saltón que falle non sei que non sei cual Veña, <laughs> marco serpente, non me baixo da burra, va. A inda ver. Que me, que me snafre. E parraguesa é a correcta, xa estou no vento non che é ah, eh, eh, que me sonaba outro bicho, eh, iba a decir, saltón, pero non era saltón, e saía mas a lamandra e outras historias, por mí era parreguesa que era outro bicho. Tu eches oportunidade de cambialo. No, pero fuche, a ver, eu aí dime conta que era unha especie de guiño guiño, pero quedaría moi feo, dicí non. Pues, vamos de frente, ímos de frente, o que faga falta. Bueno, pero polo menos razonaches aí, Tu eches aí dándolle voltas. Isto é es importante, eso, dar a cabeza e, claro, e razonar. Claro, claro, claro pois pues, todas esas tres, cóbrega, serpente e bicha, efectivamente, sí que son sinónimos de serpe. Bicha, eh, comentaba ca... que... Ah, becha tamén é correcto. Bicha e becha son sinónimos. Ah, de, de, becha me dicindo aquí. Eu de Eso non sabía, pero que me comentaba a lingüista pola tarde que, que bicha tamén pode... É outro tipo de animal. Agora mesmo non sei que clase, mm. pero que a parte de serpe podía ser... Non sei que... É igual, o mítico no Liz Cáncer destes, o Cáncer ou como... É que eu de, vale, de bichos vale, vale. tampouco entendo moito, pero, pero sí. Vale. E logo, a, a, a que non é sinónimo, é esa parraguesa barbantesa, que, ou galvana tamén, que é o que en castelán é amante e religiosa. Pero que amantis en galego non no se, lle, non se lle pode chamar así. Así que, sí, bueno, unha cousa nova. Mira, Doulin, a, pues. a, a bicha ou bicha tamén podía ser... Eh, píntega ou salamántica. ah, vale, ser... vale, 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 sí, es píntega. Era iso. Así negriña, e que sí. as manchas así en laranja e tal. Sí, sí, sí. Sí, señor. Bueno, os animais non bueno. no son o meu, ves, non... Ahí... <laughs> e... Ten que ir máis, Octavio, Colose. polo programa. Sí, veo hoxe que había cinco meses que, que non viña. Veo hoxe ali o gran Octavio e a Zala, sí, señor. É que tal, que vos levou? É que non vos vim, porque estuve traballando. L levou un, un porco cativo dunha familia que o tiñan de mascota eh, e entón como viña unha pulpeira ao programa ocorriu se o departamento di máis de I mais e eh, puñer dous cazolos con comida pa que o porco do Octavio fose a un deles, un con la banderita de España e outro ca banderita sueca, Sweden entonces para decidir que engañaba o partido xa noite de España e Suecia que deben estar xogando ah, ahora ah, e a verdad pxti. que me da igual porque eu son fan da Copa América que se pode ver na TVG logo do Malicia Noticias, aí creo que, a, que as 11 xoga Messi, Messi xoga sí. na TVG así que é moito mellor partido ese de fútbol que, que outro. Eh, o outro o Porco dicía que ganou España así que a xente que non vexe vai ganar España, segundo dixo o Porco así que xa está, que vexe a mellor a Copa América na, na TV. Bueno, bueno, eh, eh, ahora que falar da Copa, que, jolín, que, que, que pouco estamos comentando que somos os únicos que, que emitir os partidos, hasta, hasta onde eu entendín, que eu de deportes tampouco tenho moita idea, pero si, sí, a TVG... Está moi guai, Sí, dime. No, sí, que non sei, claro, eso, eso vai por territorios, pero si sí, en Galicia é o único sitio creo onde sí. podes ver a a Copa sí. América, eu teño outras plataformas estuve en remexendo onte e e non vi nada. Entonces o o Partido Diario que creo que poida dar a, a TVG, creo que está que está guai. E tamén sobre todo para para os máis novos, porque eu, por exemplo, cando entrei na TVG non era tan novo. O sea, eu cando Eu cando nacín a teu vega xa existía, o sea, xa, a min xa me colleu que te que te nacendo. Non, <laughs> non, non, no, eh, pois pues eu cheguei unha vez a un programa que era o único presentador dos Cavialí que nacera despois xa de que empezara a emitir a, a TVG. teu vega. Bueno, eh, pero Non, pero, pero, como isto dicía, que as primeiras etapas da TVG, pois pues como que tampouco as coñe... O sea, como que máis estudiei en plan modo historia da empresa, por decirlo así. E yeah. flipaba, cando vías a, a compañeros como, a, como a Ovidio, y como otros 60 de deportes, que iban a cubrir a final la Super Bowl, no sé, un la NFL, iban, iban a cubrir partidos de NBA, o sea, de, derechos deportivos que hoy en día costan millonadas de, de cartos. e que no seu día a TVGA sí. ofrecía nos antes el grupo da plataforma, que Canal Plus, que Movistar e que calquera outra. Agora a política de dereitos na televisión pois pues, é un pouco diferente, é moi complicado acceder a a produtos de de gran calado, por dicilo así, pero creo que a Copa América é un é un produto audiovisual en si sí mesmo top, gusteche o fútbol ou non, pero como sí, sí, como sí, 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 está sí. moi ben. E por aquí o deportes que temos aí fantástico, a verdade é que non pode estar en en mellores mans. Pois pues si, sí. eh tú tamén estuberas en deportes, ¿es verdad? Sí, tamén pasar de vez en cando aí algún brao e de unha institución tamén me tocar en deportes, así. É que tens un recorrido que eu estuve mirando tamén bastante... Jolín, que... Estuveches en todas as partes xa. Tu eches na sí. radio tamén. É onde me iban chamando e iba indo, verdad? Sí, sí, non no, houve queixa, sí, na radio, onde nas fi... delegacións... Onde fixeras as prácticas na tele? E as prácticas fixeras, así, na, na tele, no telexornal, mediodía iba lunes e martes de 8 a 3 da tarde. Neimá, que memoria. Eu base, é sí. gustaba xa daquela téma. Lunes e martes. Sí, sí. A ver, de, de, o, o inicio non estás pensando se che gustou ou se non che gusta. Tú, o inicio chegas alí, eh, ves de prácticas. Eh, ves ali na mesa Alfonso Ermida, que a ver, agora mesmo, ver Alfonso Ermida ou ver a outro compañeiro de informativos, non te impresiona porque velos, o sea, pa min é igual ver un presentador de informativos ou presentador dun programa que, que, que ver a un montador, a un compañero, claro, tratos claro. igual, e teñen o mismo mérito. E, velos todos y, os par, días tamén. E pa min son igual. Claro, pero de, de chavalito, de, de estar nas prácticas, a de repente sentarte ali na mesa ali ao fondo, Y vi, que Alfonso y, Claro, y Alfonso vio desde pequeño no en show, vieron informativos informativo, eran dos rostros que a mí más me marcó, y dos que creo que más en Pacto histórico tuvo en la casa, como como medio informativo, un, un dos que más. Entonces, claro, ese primer momento donde se llega a ti en plan, que eres eh, Rodrigo, no, Ah, sí, sí tal, y te pones cara como en plan de, bueno, sí, hola, ¿qué tal? Sí, oye, que haga falta. Entonces digo, que ¿qué Alfonso? Pasan estos dos días, ¿no? Pero que, que esa, esa, presión, esa presión, esa impresión... traducíuse logo en presión por non cagada. Dici, é mm -hmm. es que a ver, este é o informativo, este é o programa, o Telexornal Mediodía, é o programa máis importante que ten a televisión de Galicia, de largo, de todos. Entón, aquí que te confundas unha coma nun printer, ou que, que, que bua, é que, claro, eu, eu vivía nun, nun estado de psicosis e plan, ostras, que ia ter todo controlado, claro, e tampouco sabías, porque non tiñas experiencia, o sea, tiñas que preguntarlle moitos compañeros, aconsellarte con eles, para intentar secar o teu traballo adiante e ao mesmo tempo ir aprendendo. E, e si sí, que recordo os primeiros seis meses como eu cando chegaba o martes, máis que decir, en plan, buah, o, o que volvo luns, que tamén quería volver, pero era como, non sei, como cando entrenas moi duro e, e para algún deporte dices en plan de... Bueno, pois pues ora xa non me toca tanto que cuatro días, xa non volvo a sufrir, xa non volvo xa non volvo a ter esa esa presión. Pero era fermoso, era era bonito. E logo a ver, o pasar esa mili, porque a escola no telexornal al mediodía, así que había había moita presión, había moita responsabilidade en cada en cada noticia, foi un pouco como a, como a caer aí na, vamos, na como a obelis, como a caer na marmita e de, ah, pois pues mira, si isto xa o pasei e non levei ningún golpe más mais ou menos quedou a cousa ben, pois pues mira, creo que venía por diante por moito que sea, non vou ter a presión de dun telexornal al mediodía. A, a min tamén me pasou todo eso que contas de cando cheguei a tele claro, alucinaba, porque cada día via unha persoa diferente destas que vias desde pequena na tele era como mi madriña, pero agora estuve cruzando con esta persona todos os días e eh, eh, a verdade é que estaba, estaba super guai. Eh, o que dices de, de ter presión, a ver, si sí, todas as prácticas que fixen, eh, bueno os, os primeiros días, as primeiras semanas nun sitio, sempre tens esa presión porque queres fazer as cousas ben e, e todo iso, pero ainda así a ver, nas prácticas eh, eu polo menos eu supoño que tu tamén porque traballaxes con a mesma xente casi que non lo facía todo moi fácil quero decir, non sí. podías te equivocar, que non pasaba nada e, estabas máis que máis que cuberto No, si, sí, a ver, e había xente, había sempre que han revisado, home, a ver, claro. todo o mundo empresa, a a, a, aquí non, no é unha empresa familiar que diga, bla, oh, o xe ven o, o primo que se poña aí no mostrador o despacharme lo no, claro, home, no. claro. Hai unhos filtros, e realmente, si, si polo que sea, eu ou ti ou calquer persoa de prácticas ou algún becario ou alguén que chega o primeiro día, mete a zoca ben fonda en calquer telexornal, a culpa non é desarrapar, é desarrapazo. Claro, o sea, claro, claro. Hai uns filtros, hai editores, unos... Obviamente. La sería totalmente y únicamente de los relatores y, y, claro. y, y para arriba. Pero sí que te hace ese, esa presión de. de, de facelo decepcionar, ben. Claro. de querer fazer, de ser máis rápido que, de facelo mellor que, de, de, demostrar, digo, hostia, este chaval é fino, tal. E entonces, a ver, eu aí tuve un moi boa escola, eu, por exemplo, Diego, no seu día, eh, que falabas antes del Diego Viaño, acollerome sempre con, con vamos, con, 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 má, con má un máis, e tal. Home, tamén viron que eu respondía que era a persona, que non se portaba igual así con todo o mundo tamén, pero bueno, que tamén eu estuve unha altura. Ana Carpintero, que ahora está facendo os directos de, de presidencia, mm. tamén se sempre subía xunta xunta de la, no, no autobús, como é, pues, a falar, íamos a almorzar xuntos e, e a raíz dai sí que me rodeíme dunha xente que a que lle devo moito e todos os primeiros pasos que dien foron en base a, a, a preguntarlle a eles o, o que es, na súa opinión se debería ou non facer e logo en base a iso actuaba actuaba en consecuencia, pero sí o, os compañeros aí son fundamentais para a formación daquela persoa que chega nova Pois sí, pois sí, sí, é, eu tamén sí. É, só le podo dicir cousas boas da xente que que me formou e que me sigue formando porque, vamos, eu sou un sí non son naide ainda, así que moito me queda por aprender, pero si sí, compañeiros, vamos, non podo falar mellor da, da xente que me rodea. Eh, tá que te iba a dicir? Ah, relacionado con isto, logo xa pasamos á seguinte pregunta. Eh, como estábamos falando de prácticas e demais, eh, sí. o tema da carreira, eh, tiñas claro que querías ser xornalista ou duvidabas, tiñas outras opcións de cara a que estudiar, onde estudialo, todo eso? Sí, onde estudiar a miña primeira opción sempre foi sempre foi Santiago, sempre cando me, me dera a nota, por tamén no bacharelato apliquei, eu era así máis estudiar o último día e aprobar así por máis ou menos ben, pero isto tampouco queremos sí. moito. E cando no chegou o bacharelato... Eh? Non tens pinta, de currar aí e eh, no, eh no, machacar bastante. Era, era un pouco así... Eh, a ver, non me gustaba moito correr, por decirlo así, era máis de resolver así como como obviamente podía, pero bueno, non, non, non se me daba mal de todo. O que pasa é que non na, no bacharelato no, non, me quixen arriscar. Aí sí que tuve que intentar sacar bastante boa nota para logo chegar ao selectivo, ben, eu tuve unha moi boa nota en bacharelato e logo fun ao selectivo en plan, pois pues, tranquilo, porque a ver, a non ser que faga un 3, vai me dar a nota comparado co ano pasado. Entonces, bueno, con que saque entre un 6 e un 7 no selectivo, vai me dar de sobre. Entonces fun un pouco con esa con esa tranquilidade. Pero sí que, sí que vale outras opcións, inda que o xornalismo foi a, a primeira, como me gustaba moito todo, todo o tema de humanidades, que falabas que tamén foras por letras, a, a min daquelas o que máis encantoume estudar en, en bacharelato Historia da Arte, por exemplo. A mí tamén. Para, para mí no, non, era, non era un traballo, para hoxe en día, é que a ver, quedaría raro que buscase un profesor de clases particulares para que me falase de Historia da Arte, non sería, non sei, é algo como moi, moi extraño. Pero, <laughs> pero sí que gozaba, sí que o gozaba moitísimo e, e, gozaba porque era, era algo do que eu era unha tábula rasa que, que pouco sabía de, de nada e, e con eses códigos que ibas aprendendo en cada estilo, con cada obra e, ibas como, non sei como decirlo así ibas como collendo un buqué sabes como cando nunca probaches o viño proba a primeira vez e, e dices en plan bueno, si, sí, é viño, pero, dices, ah, pero, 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 este viño é blanco, agora proba este tinto e ah, bueno, si sabe diferente, espera, pues este tinto é de barrica, e, e este blanco é, ah, ostra, pois pues, sí que se nota aquí a madeira, e e no arte era un pouco igual e aparte eso era bonito, porque tú, logo tu no teu día a día, daba igual que foras de excursión con teus pais a comer un día fora ou que foras con teus amigos por Santiago, pero eran conceptos que tipo ias aplicar, ou cando viaxabas e no, aplicar non era decir ya a xente en plan, oh, vou vos contar un cinto de arte Pe, pero eu sabía que cando iba con xente que non estudiara historia de arte e íbamos, por exemplo, na, na corda unha viaxe que fixéramos a Roma, cos compañeros da, da carreira e o que les vían non o vía eu De, de, tú tiñas outra visión, tes, te outro coñecemento un pouquiño máis que te permite hasta disfrutalo máis e, e gozalo mm. máis. E, e eso dáme pena que non estén nos plans de estudos e, e que non que historia da arte pois pues, non se non teña creo que un lugar que merece, como tamén debe ter a filosofía e cousas así. Latín e grego encantáme e por eso estaba a punto de estudar humanidades, que me enrollo como unha persiana, perdón. nada, <laughs> nada. En lugo, apuntáro apuntar aí, porque realmente era o que máis me má apetecía estudar, forma, o sea, seguir facendo latín encantáme, facer os análisis sintácticos, os morfosintácticos, grego tamén me gustaba moito, todo mundo a cultura clásica, eh, e estuve en, por apetencia, o que máis me gustaría facer en casa seguramente fose eso. Pero como tamén me gustaba moito contar historias e, e comunicar e tal, aquí me decantando por o, por o xornalismo. E, e bueno, non sei, eh, apostei por aí e, e bueno, por ahora non nos queixamos o día de mañá. Pues, non. Bueno, bueno, non hai pues Pois que iso, A mí tamén me gustaba moitísimo, a ver, gustoume moitísimo a asignatura, de feito, cuando, creo que conté, cando veo Alba Mancebo, que de segunda ou de terceira opción, cando tiñas que facer a lista en selectividade, eu puxei a historia da arte, claro, a ver, eu non quería estudiar historia da arte, quero dicir, Si, si non entraba en xornalismo, non entraba en nada. Eu quería xornalismo. Xa. Eh, o que pasa é que, como había que cubrir a ficha, pues eu meter a historia da arte. O que pasa? Que sí que me gustaba un montón a asignatura. Pero aí saíume ben a xogada, porque se non xa a entrar en xornalismo, eu tampouco me vía facendo a carreira. Quero dicir, igual si, sí, pero non sei, era máis xa. eso que dices tú de que te interesa e tal, pero non non como para dedicarme claro. a a eso. Justo. Uh -huh. Pero pero bueno, que aí está. Anécdotas da uh -huh. vida. Tal cual. Ai, perdón, que dixen eh já é materia, perdón. Oh! Oh! <laughs> Ai. Cortamos a conexión Ay, aquí, por favor. Isto pues, xa é o último. Isto é o último. <risa> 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 bueno, seguimos, a ver. Fan toca. Un destes des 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 verbos non é correcto. Desacelerar, frear, minorar, ralentizar. Frear si. Sí. Desacelerar, minorar, eu diría minorar, porque sería a minorar, non? polo menos en castelán, a minora aprende, entran as influencias entre un idioma e outro e, e, a moeda sempre cae pola parte da cruz. A ver, Ralent... pense o ben, guinda xa se acabo de puñer. Ralentizar, sí. Ou non me digas que o relentizar ralentizar unha cousa así destas. Non, non, ra ralentizar. O ralentizar en castelán é ralentizar. Relé. <laughs> ralentizar. Desacelerar. Acelerar desacelerar, si, sí, esa debería ser correcta frear sí, frear, frear, eu freo ti freas el frea minorar minorar, minorar, viva la minoración eh... <laughs> eu casi diría minorar, eh é que eu, sin A, aí diante sona me raro a ver, pásame como da barba, antes diría esta verba non no me sona na, na teño aí no no catálogo diría ese, se si logo acaba sendo ralentizar, por que ralentizar o vai ti saber pero marcaría minorar espero que sea minorar seguro xa estou cagando outra vez Esther jo... Oh. no, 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 non dixe nada si, sí, estou non cagando si. non, sí. no, tempo, estou cagando no, sí. no, estás me dicindo que estou cagando cando me estás dicindo que pense ben non, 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 Isto pode ser cortado. non, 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 No, que... a cambiar e fiarme de ti como, como cambie no, e, no, a ver, orar... eu eu só te estou dicindo que o penses, que tens tempo que que que, que falamos máis que quero estamos dedicado máis tempo a falar que aquilo que tu penses, e que tranquilo, pensa e marcamos a que tu queiras. Pero que vou seguir pensando mesmo, teño que seguir pensando se aí cambie de pensamento. A ver, eu non te podo dicir nada máis. Ou sexe que si sí, vai, ou non. <laughs> que cambie. A ver, no, no, o sea, no, que no, Minorar é correcta. Vale, pois... Eu non dixen nada, eu non dixen nada, hasta que resolvamos nada. Jolín, é que non se mirar. me dá ben esto dos concursos, ainda non levo ben. Bueno, bueno, tú, todo o seu tempo, a min duvidar sen faz duvidar bastante. A ver, eu creo que frear Sodes malas persoas, claro que si, sí, chau, claro no que si estou sí. pasando... Sí. Estou sufrindo, estou tendo un calor, non estou abrindo a fiestra, está dando un calor en Santiago, que isto parece Ourense, de verdade. Bueno, espera, vou subir a fiestra de paso, sí. porque para que me fai entre. calor. Pero onte non din dormido, tu me que levantar a duchar máis 4 da mañá, que isto era un escándalo todo. Sí, e, no, tanto porque, non ver... cheguei, pero si sí que fai moitísimo calor, eh. É que eu tiño mala costumbre de... A ver, en ourense asocio calor e digo, sí, claro. o sea, cando ven o sol, pois pues hai que baixar as persianas. Pero aquí Santiago é todo jaja, aquí non, non fai calor, non tal. Ostras, estes días, cuidado. Eu cheguei o Benres a Berín e eh, uh, eh, eh, salín no garaxe, que é o sitio máis fresco da casa e non respiraba cando me tinga o coche no garaxe no, que non respiraba digo, mi madriña ao fin de semana que me espera e no, apreta, bien causa louca apreta, ben bueno. bueno, quer se cambie que de minorar, non? non quero nada Marcos, que que marque... que... No, no, no. Oye, este é o teu programa, aquí vais o que tu dices, eh? se si queres no. que desacelerar eu marco desacelerar, porque non creo que seja decelerar Ou si tú marca a que tú queiras, que logo botasme a culpa. Tú fíaste de ti. De, cel No, que tú aceleración. De, de Vale. a dúbida con dúas, non? As outras dúas estarás claras Si, eu estaría entre minorar e ralentizar Ralentí, e co ralentí Vende aí o ralentí do coche Creo que vende, acabo de tirar un triple tamén de 9 metros Non sei, ia marcar a minorar Pero como me faz duvidar, vou marcar a ralentizar Pero para que non te sinta estimal cando eu falle Marcando a ralentizar, vou marcar a minorar Para fallar de, de por min outra vez Que queda cousa en 2 de 4 E <laughs> que vai na no tua conciencia, non máis Non, non, xa está, que vaya no conciencia Marco a minorar a sabendas de que Vou meter o pé na poza Pois pues a ver, resolvemos Non, xa sei ves, ves Pero, pero se si sei, se si sei. Eu hasta cando cando fallo acerto tamén ao mesmo tempo, daste conta, non? Por lo menos. Tiña razón, xa che dixen eu. Ralentizar. Eh, eh ralentizar. Eh, eh, ralentizar non non vale. É dicir, non, non vale decís, esa palabra. Claro, Podes usar calquera desas tres, pero ralentizar non vale. Si sí que vale ralentí. ralentí pero o claro. verbo non, ralentizar non eh, frear está ben, desacelerar está ben, minorar, eh, como tú dicías, a minorar tamén existe, pero é a forma menos recomendable. sabe que cando buscas unha palabra, a veces ponche que unha que non a recomenda tanto dicionario. Sí, forma menos, e, menos sí. Por eso aí tiñas a dúbida. Pero holín nada, non che a dicir nada, porque se non vas vas li dar voltas e igual estás no quintal, no, no, no. logo fa o chute, así que non digo eh, nada máis. Eu ora si estou roto, eu empecé con 2 de 2 e e cando empezaste a repreguntar, veñe no. un abaixo, 2 de 4 e está un pozo sin fondo. No, no, eu cabo no. na segunda B. Non, estou en descanso, estou como deportivo, un caída libre. No, no, no. Que vai, ainda que eran moitas. Mira, facemos outra para que te sintas mellor. Venga, Venga, a remontar. Unha fácil, unha para tontos, para pa animarme agora. <laughs> Colle do, do caixón das fáciles agora. <laughs> non é unha parte do carro. La é madre fácil, que me no é. pareo. E <laughs> sí, non, non podestes poñer fungueiro unha cousa así. Dios mío. Xaveta sempre dicía meu avó perder a chaveta E ele dicía por perder a cabeza. Pero igual é unha parte do carro que perde se pode ser iso aí. Co de sal na miña vida. Gorrón. Gorrós conozco moito seu. <laughs> Ni leira mátene camión do leite eh, Matame podes... camión do leite Nunca ah, oiñes Matame camión, si, sí, pero camión do leite, non un, Unha propina Non che sei estar eh... Isto é, vamos A ver, imos razonar Bueno, va a razonar tú, porque non che podo Decir nada, que senón Tenho que dimitir veña. Pero... Xaveta, si. Sí. por que? Porque usaba a meu avó. Meu avó era máis bello que a min, e seguramente andaba máis en carros, e igual o sacou dali, ou era unha frase feita. E se non é, un saúdo para meu avó. A lado onde nos vexe. Xaveta, pasa o filtro. Vale. Quere la marcar? O sea, estás, me dicindo que é chaveta Non te estou dicindo nada Estás me dicindo que é no chaveta Non nada máis, é, just, é justamente oh. o contrario do que estou dicindo eu Que pensei que sería unha, unha parte do Do carro co de sal e co de sal Ah, claro, tú estabas dicindo que chaveta é unha parte do carro pero é que hai tres partes do carro aí E de sal soname soname co eso, do, do pan min leira de leiras a carros e a monte non hai nada e eh, gorrón gorrón, gorrón sei o fungueiro, sei outras cousas, pero isto e... E... A é, ver, é, somos é, malos, sempre sei. metemos algo do carro e eu do carro non sei nada así que non te eu... sinto mal Eu mátame camión, gorrón, co de sal Camión do leite Co de sal, gor... min leira Min leira pode ser, min leira Esa vamos a deixar E, e entre gorrón e co de sal Veña, cargo o meu gorrón, é eh? a máis extraña, veña. Gorrón, pa ti, non é unha parte do carro, é o que estás marcando. En principio, sí, a risco de que falle, e vaya en dous de cinco. <laughs> a ver, imos ver. Ala, vai. vai. Codes. La madre del cordero. Era Codesal. Codesal ou Codeseira, lugar pobado de Codesos, ou onde abundan, de... ou onde abundan o codeso tipo de arbusto lendo sí, textualmente porque eu xa xi que eu testa, non sabía nada. No, en a miña casa codeso tamén se lle chama a algunha parte do pan. Tamén Ai, es, sí? O, o pan que sobra, si sí, a mí só nome de, de falar así de de codesos. Si sí, ah, si, sí. é pues. codesal aquela, sí, si, sí, é codesal, gorrón, Minleira, chaveta e a chaveta que que va en sendo. Talo por aí o, o, o chaveta eh, vímolo de tarde Era unha parte que unía, espera, a ver se si mo chivan. Pero si sí que era parte, parte de atrás bajo... cada diante, claro, que, que, que se perdías quedaba o carro atrás, Claro, bueno. era como moi importante vale. ferro que está metido na cabezalla do carro é que cando se saca permite levantar o chedeiro. Vale, é unha parte. Eu un pouco vale, vale. como estaba, pero eu sei que falamos que era eh imprescindible. Por por eso será o de O de perder a chaveta, sí. O igual, de perder sí. a chaveta. Peza de madeira ou ferro con que se apertan os extremos do eixe ás rodas do carro. Caro. A chaveta. A chaveta. E a coa de sal. <laughs> bueno, Echa, mira, sí. Pero non apunta... no te preocupes, bo bo porque hai cas moi fáciles. Estás apuntando? Estás apuntes? No, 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 mira, mira. Vou apuntar. Apuntamento non lusófonos, pero son apuntamentos. <laughs> Vou apuntar co de sal. Vou apuntar. E eh, cal era a outra que na que caguei antes? Na, a, de, a de Barbantesa, non? A de pa, Parraguesa? Eh, sí, sí, eh, era Parraguesa ou Barbantesa. Parraguesa. E a outra que fallei, non sei de que, de que vaina era. Eh, a de ralentizar, que dixetes minorar. Ah, non, pero esa non me vale para facer o chiste que quería facer. Vou a intentar meter mañá no programa. Ah, vale, ah, vale. As que, as que, as que, as que erre, vou a ir metendo. <laughs> Mira, Boa, xaveta... outro día... Vi... Na, iba a dicir que Xaveta tamén a cabeza, eh, entendido como xuizo, por eso ah, pues y... la chaveta. Vale, vale, non relacionando yo co carro, bueno, pode sí, sí. ser. E igual tamén viña de aí, eh, cuidado. Claro, claro, yo... claro, claro, claro. Así que mañá vas facer aí unha sopa con todos os arros. Home, teño fácil dicirlle, ostras, Roberto, vin antes unha parraguesa aí no co de sal da, da, da porta. xa, <laughs> nunha frase xa teño, ora o resto... Eh, a ver que cara, fón. Teño que ver. Dirá, este chaval veu sin dormir. Ve. Que do momento da NBA, como fai sempre, sabe que se consideitaría. <laughs> Ai, viva. Eh, bueno, bueno sí. charlamos un pouquiño para darlle un pouco de descanso ás preguntas. Cre sí, sí. de, de preguntas. Creo que ímos por a metade, por a metade das preguntas. Creo, Vale, vale. Sí, levamos cinco. Bueno, no podes remontar, tú tranquilo. Venga, yo lo que era, lo que ir. <laughs> eh, que che va a dicir eu? Eh, estuve vendo, é que sempre me informo así moitísimo sobre a xente que ven entón. <laughs> Vou estar todo o rato. Estuve vendo, estuve vendo, que fixeches, que dixeches. Hai que xornalismo puro e duro. Eh, nunha entrevista, eh, destacaches unha frase que che dixo un compañeiro ou un xefe ou algo así na tele, que era, todos temos algo no que somos os mellores do mundo. E eh, tú dixeches, en eh, ser nós mesmos, si sí somos os mellores. Eh, entón, isto, uh -huh. quero xo relacionar co tema do éxito e demais, porque, eh, bueno, o, o meu percorrido xa sabes que é super breve na, na tele, eu empecei, vai facer dous anos que empezara na tele, pero o que digo xo eu, da boa ano e medio, unha cousa así. Sí. Eh, eh, entón eu sempre estou dicindo o que digo eu, que todo o que me está pasando, a min a nivel profesional, é todo o que me rodea, co, co programa e demais, que é super bonito, pero que acabará pasando e, teño os pés na terra e eh, son consciente de que isto acabará, non? o éxito acabará porque todo acaba, non? E, eh, e eh, tú, inda que pasaches por moitos programas, sigues te mantendo como un gran profesional, como un gran comunicador, como un imprescindible da tele, entón Bueno, bueno. Relacionando uhum. eu ca frase esa que dixeches, a ver, qual é a clave do éxito? é que o, o éxito é cada persoa entende o éxito dun, dun xeito diferente para igual para alguén o éxito é para alguén que trae na tele o éxito é, é ter un programa ou é, é sair na, na pantalla para outro éxito é cobrar moito e, e traballar pouco para outro éxito é estar nun programa que, que sexa pequeno, faga unha labor coa que tú te sintes a gusto, compartes entón o, o, éxito ten, ten moitas ten, ten moitas caras Eh, eu a ver, non me considero desafortunado, tamén decir que me considero exitoso e tal, parece un pouco reimbombante, pero sí, sí, que me considero... Home, exitoso eres, non me digas. No, a ver, considerome, a, considero-me afortunado de de que tiven a sorte de aproveitar ben as oportunidades que, que me foron dando ou, ou que fun buscando, porque tamén nada chega de forma eh, por sorte e tal, é, é, moi complicado nesta profesión intentar facerte unha, unha carreira eh, con, con boa sorte. A ver, eu non creo na boa sorte, pero sí que creo na, na mala sorte. Sí que creo que, que un día, por, por o que seja, porque, bueno, ben sabes como este chollo, nós dependemos de moitísima xente que diga que si, sí para que nos pagamos o no traballo, solo cun, cun filtro desa de cadea. Diga que non, con razón ou sin razón, tú vaste fora e punto. E aquí nadie é imprescindible. No seu sé, día Piñeiro deixa, de, quedou sin supermartes e non pasou nadie, o mundo seguiu, e a TVG seguiu, e villaron outros programas, e... O sea que, que vamos, se si, si, si os grandes non son intocables, eh, pois pues, pagando pa men, menos nós. Eu sempre que empezo un programa, sempre busca, sempre me digo a mí mesmo antes de deixar deixar sair e tal, que pode ser o último. Entón, vamos a intentar pasalo ben, digo como se si a mi mismo, a intentar pasalo ben que pode ser o último, poden ser tres meses, como tres anos, como como 30, pero non como é algo que non depende de ti. E, inda que sexas o mellor presentador do mundo, é algo que non, que depende de ti, que é algo tan etéreo que depende, pois, chamalle de audiencias, chamalle de, de que encaixes nun formato non, chamalle de que o formato este que era perfecto para ti, pero decide que enseixa polo que sexa que vaya. Entón, tampouco te podes martirizar. Por eso, creo que no día a día facer o traballo o, o mellor posible, xa pretendo, sobre todo, ter a idea de compromiso e de servicio público aí, aí en diante, e, e deito-me moi a gusto co, e, conmigo mesmo e, e o que favo, e tamén me levanto canse de, de seguir mellorando no, no día a día e seguir aportando o meu grau de área a, a misión pública da, da televisión de Galicia pero o éxito é, é, é moi relativo e o de, o de ser un, un mesmo é era un consello que me deu o primeiro, o primeiro director que tive en eu, no, no aquí Galicia eh, José Manuel eh, José Manuel Martín el, el sempre dicía que a, a ser nós mesmos nadie nos vai gañar Por poñer un exemplo, Galloso é a referencia. Mire que non pasaban presentadores que teñen Estaba, ahora 50... Perdón que te interrumpa, pero estaban poñendo aquí nos comentarios que eras un novo Galloso pero con pelo. Bueno... Ahí está. Rodrigo é que... un novo Galloso pero con pelo, din aí. O, o, o Gallas, grazas pola comparativa, pero bueno, é, é imposible. Cada un fai no seu xeito, xe que é un gran profesional que, é, tamén di... que admiro... Co, perdón, eh, xa, xa non te interrumpo máis. Ah, o bolígrafo fai como, como galloso con micro. Iso co... aquí. Son, son, polos nervios. No, pero, por exemplo, a, a, gran referencia que podría ser en presentadores da, da todo que sería, que sería galloso. Houve moitísima xente que, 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 pues, que intentaría fazer o que fixo galloso con, con que teñen ahora 50 anos, que se foron da tele, que volveron, que ahora programas, ou que non. Houve xente que fixo con 40, con 30. É, é imposible que queira ser como galloso, porque nunca o va a ser. sempre va a ser unha copia mala de eh é imposible querer ser como a como a Roberto Vilar, porque non sei, o vénse xa o ben carisma, vénse xa o humor, as expresións as de Robertos de Galloso, as miñas, as túas, é moi complicado quererte parecerá, porque aí o máis fácil é que quedes como unha copia mala de. E, e ese é o gran prio que ten esta esta profesión, a veces cando estás tanto tempo mirando para o retrovisor en plan de a ver como fai aquel, a ver como fai outro, a ver, eu creo que é bo e, e sobre todo cando empezas, pois pues, sempre ves eh modelos, de plan, ah, a ver, pues, este como fai? Ah, pues, este funciona e isto porque fai no así ou porque este programa é así e hai detalles que, que podes non coller, pero podes entender que funcionan, pois pues, pues, nun programa que ten un tono máis relaxado eh, as preguntas ou o discurso do programa vai de outra forma, se si vas nun programa máis corto que teña que ir con outro ritmo e eh, igual ese presentador que, que é un fenómeno xa non valdría para outro programa o sea, que, que, que son moitas cousas que, que, que non podes coller, ah, pois eu quero coller isto de Galloso, isto de Roberto, isto de tal e sale aquí o presentador perfecto non, é, é, imposible, presentadores perfectos non hai, creo que cada unha temos que dar a nosa a, a nosa impronta a nosa marca personal, sin ser protagonistas facendo circular ou ajudando a que o formato faga o fin para o que está deseñado para que pasen plató que ten que pasar dándolle un pouco o, o teu toque e, e sendo un mesmo, sobre todo, porque eu creo que aí é onde ninguén vai ser mellor ester que a ti. Iso, é imposible, por, por moito que te queiran imitar, iso non, non, non hai volta de folla. Xa, xa, pero faixe me raro que digas que, a ver, Claro, non non hai nada nun papel escrito que tú vas ser presentadora ata que morras, vaya. Pero que se me fai raro que que incluso tú digas que, que cada cada vez que empezas un programa que que pensas que pode ser o último. Xa te digo, podo te entender porque non hai nada escrito, Sim. pero creo que co que levas as costas ben podes estar tranquilo, non sei, porque eu, por exemplo, a min fastidiame moito Eh, tamén podo entender eses comentarios, pero fastidiame moito quando moita xente que que me coñece, xente cercana, que me dice "Bueno, tú xa estás bouiá sí. ganada." A ver, tranquilidade, porque para nada, porque ademais eu eh teño experiencia no que teño experiencia, que eu digo xo eu, eh, e eh, xa está. É sí. eh, igual, se acabou digo xo eu e eh, acabouse. Quero dicir, eh, e eh, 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 non pasaría nada, pero que eso eu no meu caso si sí que me podo permitir duvidar de que eu vaya sí. a ter máis futuro, máis alado al digo ichu eu, pero tú vendo todo o teu percorrido e que te adaptas a todo e vendo, non sei, eu creo que podes estar tranquilo, non sei fastidiame oh, que penses así Eu, no, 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 pero pero son realista porque os, os, os éxitos tardan moito en chegar, pero as lavazadas de arriba caen moi fácil. Entonces nunca, non, o sea, non, non, non me deixo con, con máis dereito a que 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 ninguém, non? E e eso, eu son dos que cree que presentadores na casa eh, hai tres tan galloso está Roberto e está, e está Piñeiro e o resto, pois, pues, estamos aí nunha UEFA, pois, pues, uns máis arriba e outros un pouco máis máis abaixo, pero agora mesmo seguro que se pensamos tía máis eu eh, compañeros ou compañeiras que levan igual dous anos sin presentar e que poderían fazer fantásticamente ben, pois pues, seguro que se nos ocurren un par de nomes. E, e non é que os que estén agora o fagan mal ou que o fagamos mal, nin moito menos, pero que isto dá pro que dá, e non podo haber 55% da Televisión de Galicia. ten que ver 4 5 6 8 e xa. xa está. E non todos podemos vivir vivir nisto, agora por sorte podo facelo. E e o Gallar, porque máis ou menos dáseme ben, pero tamén est estaría encantado de de poder dirigir, ba, xa teño presentado algún algún formato, algún proxecto que creo que honestamente sería todo un pelotazo. Pero pero mola me todo o que, o que son capaz de transmitir a través da pantalla, se si, pudera dirixir ou, ou pudera ter un maior control sobre, sobre o formato, toda a xente que tuve unha oportunidade de traballar previamente, creo que redundaría aí e, e, e creo que ainda, o, o, traballo podría, podría inda lucir, lucir máis. E se o día de mañá non presento e teño que, que estar pois coordinando unha redacción ou dirixindo un programa ou deseñando un formato ou, ou producindo eh, tamén me gusta, porque a mí no fondo realmente o que me gusta é a, é a televisión, eh, gustame desde interpretar as audiencias, gustame a, a pensar oh, pois se tuver un canal temático, este formato aquí na Galega estaría ben, pero ah, eu creo que para este tal, non sei, co, co, como que, que, a miña profesión convertiuse no meu hobby ao mesmo tempo, dunha forma moi moi paseniña, e, e gosto como un ano presentando e o gallo poida seguir facendo moitos anos pero o día que non poida presentar eu do que seguía de televisión dame igual estar tomando decisións a un nivel ou, ou a outro pero creo que é onde máis podo aportar neso e a nivel de claro, comunicación tamén comunicación empresarial ou aí tamén creo que teño unha boa experiencia e podo, podo facer ben o meu traballo vai Claro, claro, a ver, que, que igual eu, eu creo que va seguir sendo presentador porque, vamos... O, eu, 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 se, se de ti depende, queda firmado. <laughs> eh? Se de ti depende, queda firmado. Eh, vale. Eh, pero no caso de que non, eh, tú tens a tua carreira, tens xornalismo, é eh, eh, eh mm. que podes fazer colcara desas cousas que estabas dicindo en torno á tele, sin ter que ser diante da pantalla, pero vamos, que, que sen problema. Mm. Pero non vas ter problema oh, que problema no, vas ter tú? Di dios, verá. Dios, proverá. Eh, que te va a dicir? Eh, Agora que levas xa, pois eso, varios anos eh traballando na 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 Galega, eh bueno, dicíasme antes que tiñas claro que querías estudar aquí en Santiago e todo eso. Alguna vez non sei se che apeteceu ou se che propuxeron ou ambas cousas marchar fora. Tuvestes unha proposta de Madrid ou algo así. Pero para para traballar en Madrid como sí, presentador, sí. refireste Sí, sí, algunha alguna, alguna hubo, pero no, non eran proxectos nin, bueno, nin, nin que me interesaran, nin... A ver, eu tendo, tendo traballo aquí na TVG, a ver, honestamente, eu honestamente, creo que é onde mellor podo desempeñar o meu oficio, creo que indo outro lado, pois pues, tamén, pois pues, collerías cousas rápido, creo, a ver, non me teño por tonto, creo que son espabilado, <laughs> para que non quede en plan, ai, non sé, non, no, a ver, eu creo que son un tío listo, moi eficiente e de lo mejor, de lo mejor. Tamén, que estudiabas yo, o último día, vamos a ver. Pero, Non, non, pero eso, que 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 penso que son que teño habilidade social, que me sei mover, que que son rápido, que que podo aprender en en calquer rada acerca cousa, eu creo, non, con máis tempo ou con menos tempo, pero que me poderia defender. Pero que eh, tendo oportunidade de, de traballar aquí e e tendo oportunidades de de facer cousas eh, chulas e interesantes non me vou ir daqui sendo eh, inda que sea cabeza de red no, como é o dito, iba a quedar ben pero era que gai, non ves? Que, que, creo que é mellor ser cabeza de ratón que cola de león é xo dito, non? Entón, eu aquí estou tendo este, tendo oportunidade, xa levo pois, jo, en, non sei, desde 2014 que levo presentando xa creo que é o sexto ou sétimo formato que, que fago, eh, todos moi diferentes, en todos fun aprendendo cousas, creo que me fun facendo un mellor profesional e creo que ahora mismo, pois, pues, non se me ocurre un programa que diría un plan, oi, dios mío, vai a marrón este, digo, ah, vai, vai, yo xeito, en 15 días collo yo xeito. Eh, podía, e aparte, pois, pues, bueno, por, por, tamén un pouco polo, non sei, polo compromiso, un pouco, que, que teño, co, xa non con Galicia nin cuidado, moi, moito, non me poñer en plan, ai, supermístico, coa empresa, porque a xente que está que está aí traballando na TVG de desde abaixo baixo foron os que me formaron a min, entonces tamén un, un pouco a, a a forma de devolverlle ese ese traballo de formación e ese cariño que me deron, pois pues, tamén a defendendo o día a día aí na na pantalla o que o que me vayan deixando. Se si o día de mañá polo que sexa, pois non pois polo que sexa aí uns meses no que non se conta comigo ou non ou, bah, lá, vamos a esperar ou tal e me chega a outra oferta de outro sitio pois pues eu pues, chamaré e claro, diría oi, no, mira, eu queria traballar pero se non contades comigo, pois pues, buscaré o choio por, por outro lado, non sei claro, um... exacto pero sí, no, sí, no, sí. non entra nos meus planes de, de momento si, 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 entendite ben pero eso, que, que obviamente traballar é que traballar, nunca digas nunca porque nunca, nunca no, se claro. sabe pero claro, vaya. non depende de nós, moitas veces xa, o sea, pero... nada, que decían aquí nun comentario que pagando unha cane de Twitch boa <laughs> Buá, pero que dá moito chollo eso. Eu, dá eu moito chollo que va. ó, sí, oh, porque facer as cousas, facer ver, a mí xa me deu chollo colocar o aparato este que tuve <laughs> que buscar nun altillo que tiña para quedar un pouco bonito. E, eh, eh, xa ando ben apretado no, eu aparte cando fago as cousas gustame facelas ben, o sea, no, eu rollo de va, apunta aquí e falo da das miñas cousas non sei, aparte, xa falo todos os días na, na, na tele e xa os presentadores é eh, diferente, Sí, pero non sei, sé, eh, parece un pouco, no, no meu caso parecería un pouco ególatra, eh, diría a xente, plan, este tío que está todos os días dos horas a media na pantalla e vai por ali falar, vale que dices cousas diferentes, que que seja... isto, isto en todas partes, últimamente. Máis que a mi bueno, nunca pero, aborrecido, eh? Xa chudim. No, be, be, pero non farías un discurso tan... O sea, que eu en Twitch, de, de que fa, tú que falarías? De, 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 o sea, tú que me proporías de, de canle de Twitch? De, de que falo eu? Para videoconsolas do... Eh... que? De, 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 de... falar da vida. De, da, afeccións miñas, da, da, vida. Sí, claro. consultorio. Que te, que te sí, que te coñeza máis a xente. Claro. Vale. Eh, porque, ao final, a ver, esta non é a miña cane, a cane de Cerro eh, Pero eu creo que faría algo parecido se fora a miña. Non estaría co tema... O reto do digo e todo eso. Pero, sí. pero sí, o que mola... A mí o que me mola de das de de traer a xente aquí é eh, conocela máis. E eh, dicialle, creo que lle a sí. semana pasada a Laura Franco que estuvo aquí que que eu eh, moitos de vós eh non vos coñecían en persoa. A ti vinte poucas veces, pero hai xente a que nunca vin. Sí. e eh, eh, sentía que xa os coñecía de tanto, pues, da tele, sabes? Chá, pero ver, que sí. cando veñen aquí a falar é como, bua, non sabía todo isto que me estás contando. Entón, mola moitísimo coñecer máis a xente. E agora bueno. que estamos no medio dunha pandemia que non se pode facer nada, pois pues mira, unha forma de socializar. A verdade que si, sí, hai xente que está pedindo cita na renda presencial por quedar con alguén, así que me que... chamo. <laughs> está a cousa complicada para xente. si, pues sí, está... <laughs> está complicadita. Eh, bueno, pois pues, imos alá, seguimos correto. A ver, non sei sé cual pasa. Vamos alá. Imos ca sexta. Imos a facer un par mire. de las seguidas. A ver. Si, sí, por favor porque esta esta é que están esta... salindo as, máis fastidiadas agora, prometo que hai nas máis fáciles nos, no, é vas cremita, non significa que está inclinado en costa corgueiro corgueiro, corga, tal non sei que, si, sí, eso pode ser costa peado, peado vamos razonalo. razonarlo, peado recordamos peares, nos peares hai viño e está en costa vale, Peado pode valer. <laughs> Grandoeiro, Grandoeiro, Grando la Vila Morena, Grandoeiro, sona así a ferramenta, soname como a grade, unha cousa así. Sona a ferramenta. E reborondo, si sí que parece que pode ser máis un adxetivo. Veña, mollo, me sin pensalo moito, Grandoeiro. Ala, xa está. Sin ter idea. E se non reposeas moito, que é correcta. E se non, pois pues, outra vez. Non, tú digas. <laughs> <laughs> ves, ves como funciona así. Ves, cando va rápido, eso é porque está bien. Viña, Ponme moi outra, pon moi outra. Ora que, ora que así. Si. Ora que así, si, ora que así. Si. Espera, para íbo explicar. Vale, perdón, eh... perdón. Na, non ten tanto que explicar. Eh, corgueiro peado e reborondo, si sí, que significa que está inclinado, e grandeiro é ah. depósito para faríña. Diz como era de ferramenta. Exactamente así, depósito eh... do moinho onde cae a faríña. A ah, acabar. Vale. vale, vale. Eso non sabías viejo. tú. No? Bueno, pois pues, con outra, xa que estás aí a tope. Estamos... 3 de 6, estaba no 50%. Ben. Por lo menos a probar. Este creo que este vai ser fácil. Mamashita. vai ser fácil. Oh. A ver, razonaio. Oi, oh, ves se son trazo moi de vos, se razonaio, e se que lle metedes aí, aquí aquí escoito menos. No, no, eu non, eu non, eu son Ourense, Ourense, non non é tanto na, na liña, tédelo moito máis, aí é para Veirín por... e Castelo do Vale, por aí. Si, sí, si, sí, pero entón tú eres do do de, de da cidade mesmo, central, de Vennes. Central. É, sí. é e bueno, a tua familia é de Ourense, Ourense. Do... Ribeiro Carballiño, hacia a zona do do Ribeiro do Carballiño. Ah, vale, vale, están vale. Aí por aí, aí non hai trazos casos. destes. Si, sí, ali meus avós, por exemplo, eh é, é curioso na zona do Irixo, por exemplo, falan cun chisco de geada. Para unha Ay. geada aspirada, moi moi suave, que non lle notas, non sei, dixen... Eu, por exemplo, a, había ali un prado dun señor que chamaban, eu sempre dicía, o, o prado do rei Josa. E eu imaginábame un rei espacio Josa. Rey Rosa". Rosa. Re, e, rei Josa. Rei, Xosa rei ah. Falan así, hato non... A ver, non é dado mancebo de alejo. <laughs> é, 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 é moi... É moi non, non o notas, casi. Tens que puñer como moito oído, pero é unha geada así espiradiña moito menos explosiva que, que noutras zonas máis máis típicas, pero que a xente maior polo menos inda ainda conserva moita dela. Ah, amigo. E a eu non que non... claro. No, no, eu aí non, non digo hato, non me no. Que superdino. <laughs> bueno. Non che teño, non che teño nin idea disto, eh. Non che teño nin idea. Ollos reboutados, ollos soutados, ollos apoutados, ollos amoutados. Reboutados. Reboutar. Reboutar que rebota. Ese Todo vai cun U. Ou. Homenaxe ourense. Sí. Soutado, está sol... todo sou... pensado. Está todo aquí, todo aquí. Soutados non me parece. Apoutados, apoutados. Que eso me... Apoucar, apoucado, pero non me ver. Amoutados, non sei. Amoutados. Pois vou dicir, revoltados. Inda que me parece máis obvia e que menos marcaría. Pero como dixeches que razonase, que me fixara, parece que poga algo así de, de revoltar. Xa o sea, que revoltar existe en galego, que duvido moitísimo. Pero vou me quedar que primeiro, logo. Imos ver. Ves como cando máis rápido funciona todo moito mello? <laughs> bueno, bueno. Canto que estou eh, es eh, Sí, creo que sí. Estás de dando caña. Moi ben, isto é un 40 e pico por non máis, é un sí, sí, 50 e pico Estamos bien, estamos bien. Vamos ben. Eh, amoutado, amoutar é poñer en montón xa erba, así que non teria sentido ollos amoutados, porque non, no. non ten ningún sentido. Eh, revoltado eh, significa que sobresae moito, así que sí si que era, era correcta, significa uh -huh. ollos altóns. Eh, soltar é apañar do chan, así que tampouco teria sentido. Eh, apoutar significa ferir ou agarrar cas poutas agarrar ah, vale, fortemente vale, vale. cas mans así que, pois pues, tampouco aí, sí, pa que quede tu bueno, vai anotando de mañá contas yo a Roberto <laughs> Ollo, revoltados, oi, <laughs> revoltados a, a, a ver, ver queres facer outra? espera, quantas quedan? sacámonos de antes si e queres e logo falamos o que queres, eh? como Vale, crees, vale, eh? porque xa van ser as once e media, veña. Vale. Veña, vale, guai. Quedan tres. Sacámoslas de diante e logo falamos algo máis. É que, jo, ainda que comentar máis cousas, pero... É, no me dá o tempo. Com... Sempre fago igual, enredo moitísimo. Comentamos unha amiga máis. Ui. Cada a frase incorrecta. No, vale. Onde comimos mazás. Onde... non, onde, comemos. Eh, onde cantamos, vale. Mañá comeremos mazás. Mañá cantaremos cancións. Mazá, mazá, se está ben, pero no, non é comimos, é comemos. Onde comemos? Eu comínte comiches el comeu, nos comemos, vos comestes e les comeron. Non. Facen xe no para toda a decir. familia. Ui, no cando me dixen... Se, se me dis que non, xo é que xa que está mal. No, non te no dixen que, no, ah, que non, é eh? que non te podo decir hasta que marques. Onde cantamos cancións canción, canción, canciós, e engádese un S final, está, eh, morreu o conto, vale? Onte cantamos, presente, e onte, onte xa foi, e eh, na máis. Onde, eu cantei, ti cantaste no canto, xa foi, can... cantamos, xa está, deixa oír. Mañá cantaremos, mañá cantaremos, e cantarei, cantarás, cantará, can... cantaremos, sí, mañá, can... é regular cantar. Mañá, cantarei, cantarás, cantará, cantare... sí, cantaremos, cantaremos, cancións. Non, ten que ser ese externo, hai outra, e onde comemos vale. e aí pon, comimos. Pois pues marcámosle. Espero. Moi ben. Eh, vale, vale, bien, bien, é bien. que, bien. É que por que pensas que, que te estou dicindo o contrario? Simplemente é eh, que o dixetes demasiado rápido e digo, a ver, mmm, penso, sabes? non... Se bueno, num... si algo aprende de... na televisión é que nunca te podes fiar dos presentadores. Non... Entón, <laughs> no. sempre, sempre des, desconfío, sempre desconfío. De ti tampouco se podían fiar, entón, non ti verás. No, eu, eu xudaba moitísimo, non ti eh? eu era de verdade, tu, tu, se, vas a, a Moviola, tú vese cando lle reposeo e lle empezo a revirar tal, sempre era cando estaban equivocados, cando eu sabía que estaban equivocados, e a veces botaban má bronca, en plan, tanto, Digo, pero esta xentinha veio aquí a ganar un um peso, aí ganar algo tal, pero, pero se non calaba, cando non sabía calaba, se si era evidentemente unha pregunta que eu sabía, polo, pues, se era algo de Ourense que coñecía, e vin que o marcaban mal, tía, seguro, tal, sí, <laughs> eh? um ah, porque aí. non sabías todas as preguntas? No, non, non mo dicían. Se non o programa duraría só un mes, porque eu empezaría a dar cartas a todo o mundo e iríamos ao tacho. Pero non, non, eu non sabía nin as preguntas nin onde estaban as bonecas, eu lias no momento. A veces podíame comentar, imagínate, non sei se saltáme como a entonces e lias. Entón, se puñen un, non sei, unha aldea de Noruega que era Esgaleifis Lohalosten, pois pues, dicíame en plan, oi, pois pues, vamos falar desta aldea nun cuspas cando leas, ou xa van va dicir en plan Schwarzenegger, pois pues, dicían xa algo así en plan, pois pues, tú sabías que unha pregunta que iba a ser Schwarzenegger, xa tías preparado ah, pero se non, ibas ali en calzón e sí, a ver o que me pasaba Claro, eh, entón botaban xa bronca por ser demasiado bo, no, a, vez, no a veces, no, a veces no en plan, a ver que non se note tanto que tal, e digo, bueno, si, sí, te se vía, notou xa moito, tal non, xa cosa <laughs> pasábamolo moi ben, pasábamolo moi ben É que era máis fácil, o tiberás e o reto do digo cho eu. O tiberás, porque no reto do digo cho eu preguntaba, a mí no tiberás preguntaba eu. Era moito máis fácil. Sincero. A ver... Ah, non chego bueno. negar que o resto dos días foi, máis... foi moi complicado, verdade Pero hoxe, non tanto. Ostra, pois pues, inda si, eu estou en 5 de 8, eu cuidado, eh? É que Una máis vez. queres? Inda, Ostra, inda che queria, quedan eh? dúas. Inda podes levar unha tablet. A ver que eu firmaba, eu só dicía, a ver se se fixera un 7 de 10, aí tá, estaría ben, pero xa vou un pouco pillau, perso. Non pode Bueno, foi, acabamos entón as que quedan. Era, Venga, como... vamos. falamos un pouquiño máis. Veña. Concéntrate. Vamos aí. <laughs> só so, un destes numerais está ben escrito. <laughs> Teño clarísimo. Sí? A ver, qual? Sí A ver, Daza 8 Deixe tamo a todas Sí, porque isto de facto come no moitísimos anos e indo así o cometendo eh, Tenho mala costumbre de decir eh, Daza 6, Daza 8 Daza 9 Pero tu ves é o... eh, que dices que Daza está mal Daza está mal, é eh, deza. Comarca do deza. Ahí, un, pero aí pon daza números. 8. Pois, pues ese é o que está mal. Ah, o que está ben é 16, <laughs> perdón. O o o que está, o, Ah, o revés. Pe, pensei ver, que, que había 3... un mal e dixe, mal. Ah, este é horrible porque este defecto cometino un mogollón, o, o de en vez de deza facer daza. Vale, vale, centro. O, o que está tranquilo. ben, 16, 16. Le ben. Aquí te dicir que fai. Hai el... un que está ben. O resto está mal. Hai tres mal e un ben. El 49 tamén me parece que que está que está ben. A ver, eu diría 16. 16, 16 está ben seguro e vai acento porque palabra aguda rematada en ese morrao conchesta. Está 18, sei que está mal, 22 non é ese, é 20 e 2. E 49 porque porque está así e está mal 49. Que problema ten 49? Que demo pasa a 49? Oh, 16 estamos, 16 ten que estar ben 16 14, 15 16 16, 16. Buá, se me lías co til o único, pero pero eu creo que o til ten 10 o, ou non se centúen. Si é ditongo, eso, bueno, é, é como, ah, Cambiou a normativa dos ditongos ou, algo así, últimamente, nos últimos 15 anos. Uf, é raro, porque o, o galego as normas non cambian moito. Non adoitan cambiar moito. Non, o último corren... cambio foi fai bastante, eh? O sea, non teño excusa, refirme, vai. Ben, vale. Mm -hmm. que 49 tamén, oixo, ben. 40... Que, como se di 40? A ver, 41, 42, 40... 40, no, 40 no, Esta 40... era fácil, non me falles. Ostra. A verdade, Zoito está malísimo. O último malísimo. cambio foi no 2003. O último cambio... Pois, pues, no, eu no. empecé a carreira en 2005, así que tiña que estar isto mallado. Bueno, sei que está carreira, fatal. Estaba eu... Mm... Facendo comunión. Si, sí, é verdad. É o ano que <laughs> fixe unha comunión. É verdad. <laughs> Dixe por dicir, sí, é. <laughs> o 15 de agosto de 2005, é verdad. <laughs> <laughs> Data moi típica para casarse ou para facer comunhous. Si. Sí. 18, 22, 16. é que 12 a 16 ten que estar ben. Este... Pero que 49 tamén parece que está ben. Pois pues só hai un. A ver. Pero por que está mal 49? 49 o... ten que estar, vai ser todo xunto. 49, todo xunto. Non pode ser todo xunto, si. E 16 é cura cotil vai ir sin tíl. somos animales por que vai ir sintil Ten que ir sin porque é aguda e acaba nun S e, e inda que sean dúas, dúas vogais e ese é un ditongo funciona só como unha vogal malísimo. é que isto de verdad, dios mío que, se, se, señor teu vega, manifesto se per isto que é Pero isto que é? É que vou na cagar. Vou na cagar, Mira, cagar, vou, che, seis, vou che dar, dar unha pista. Vou che dar unha pista. Animais leva acento. la madre del cordero, vai ser 49. <laughs> vai ser a ver, 49. leva ou non leva? Claro animais claro leva. leva acento, animais, na miña vida escriben animais, e por que estou xa duvidando de todo e me parece que as ten que levar acento? Porque tens que duvidar de todo, neso consiste o reto. A ver, mazás, vale, é aguda, rematada en til, leva, rematada en ese, leva til, vale, animais, E ditongo e as normas do, da acentuación da acentuación dos ditongos teñen que ser diferentes, claro. Por eso este 16 leva este tilde tan tan desgraciado aquí, que me está costando vida. No, sendo así, pero esta vou apuntar solo como medio acerto, porque me acabas de abrir a luz, eh, 49 a correr, tento. Sí, porque 22 a 18, no way, no way. Foi sí, Morber. Aí está. O oh, ti, que raza falsa foste ese aí a meterlle o ti. Pero vamos a ver, pero desde cando leva 116? Que se no, che meteu no, a ti na cabeza? No, é, eh, que eu vim aguda rematada en, en ese e, e xa dixo, ah, vale, esta é tal, porque As agudas, otras... con ditongo dixongo de claro. non levan acento. Mira, están non dicindo aquí. Lembremos que non levan acento as palabras agudas rematadas en ditongo de xusto que acabo de dicir. Ademais... En eh, pues nada, ben, a ben, se ben, Veña. E xa, si xa, xa quedas tranquilo que a túa nota <laughs> e xa Beña. podemos falar. Seis e medio de nove, estou me puntuando eu. A ver. Pero está ben así. Estaba lle dicindo a xente do chat que esta me parecía tamén bastante fácil, pero estaba dicindo que como tú te rayas tanto, pois pues xa non sei. Eu rayo-me moitísimo, eu dolle 50.000 veces as, as cousas. Eh, O sea, só so unha está ben. Sí. Pff, Culle dunha silla senta eu sei. Vamos a ver. A ver, vai unha por unha. Vai explicando. No, é que, a ver, eu, as que máis claro vexo que me parece que están ben son tráquea e... No, conclave sei que non. Ibaxe dicir, conclave é clarísimo. E no, conclave é con clave. Sei, novo porque xa, xa tuve que facer unha vez estando en informativos. Así que con, con clave, esa que era así bastante raza falsa, detectada o impostor aí. Esa fuera. E... Eh, tráquea, esdrúxula, a non ser cobra tamén os actos foren diferentes e, e xa non sei, pero tráquea está, está como un señor, como unha verba, vamos, chapó, bien, ten o tilo non ten que ter. Tráquea, sí, tráquea, tráquea, sí, período é a mítica que pode ser período período, eu diría período, se non é o mellor período, é período que do castelán, e entre radar e radar, eh, digamos que confío máis en tráquea que en radar. Así que vou me quedar con tráquea, para rematar tráquea é a que está ben desas 4 xa estamos este non, non, la... non, estou concluindo pa marcada xa estamos tú esa, xa está, non se pode cambiar xa dios mío, Carlos Sobera canto mal fixo na, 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 na juventud por favor xa está, marcaxela eu, eu, eu confío en tráquea, sí, eu creo que vale. tráquea máis que, máis que radar confiamos en tráquea, a ver que o lo queira traquea. Pero que traquea, pero... No, ahora vou cambiar discurso. xa está nuestro do galego inventando todo. Quen dixo traquea nunca? No, no, explícame ben eso de traquea o traquea. Na miña vida falta me el cielo traquea. Pois, pues, non, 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 ten, non ten moita explicación. En galego é traquea. É rodar. Aí... É radares é con clave, como ben dixetes antes, pero non ten... Con clave sabíamos pois período cinco como máis do castelán, igual ali que é mítica que valen as dúas, período a período, igual o puxeron por eso, pero tráquea así que, si sí que descoñecía. No, período non vale. Período non valen, en, no, pero en, en, castelán creo que valen os dous, me parece. Ah, en castelán, período sí, pe... soname, soname, pero non... Sonaba mal goxe, dixen, pois pues, en galego mal será que non vale algún dos dous, pero con tráquea sí que non contaba, Traquea Tráquea. Tráquea. Bueno, 6,5 de 10. Como que 6,5, mi? Sete. Bueno, pero eso fue un pouco... Un poco no. 6,75, vamos a poner revisión. Bueno, pero hay, eso, hay que ser justo. Que una ser justo. nota final sempre se redondeou. Así bueno, que la na, avaliación final era se un 7. Bueno, maravilla. Claro, bueno, pues 7, eh? non estaba mal, non estuvo mal. Bueno, Podía ser peor. Anotadse eh, las peor. todas. O traquea, mamá. Ma. Y en principio voy meter os fallos, pero se si, yo si tengo que meter todas as todas las palabras novas, cuidado. Van, van a tener que hacer unha sección por programa aparte solo, ¿eh? Pero, pero agora A partir de agora non podes fallar nunca máis Nesas Uf, celga 30 di ahí, O señor a cerra te ovegar Todos somos o señor, sí. señor a <laughs> Está eh... ben no. Intentaremos <laughs> non fallalas Pero hai algúns que costan moito eh? e, A min costou, mira, unha palabra Enganchando cos co erros que falábamos antes de, de cambiar da fala habitual A estar na pantalla, unha que me costou moitísimo eh, rato. Rato agora creo que casi nunca o digo. Pero aparte, bueno, un dos meus mellores amigos porque traballei nos primeiros programas, Matías e tal. Eh, recordábamos sempre, aparte, el fixo filoloxía, entón sempre dicía, oi, ti, a mínima dúbida que vexes, eh, o sea, pero da igual, se si fago un xesto mal a cámara ou tal, o que seja, algo que se poida corregir, dimo tal. E, e sobre todo, de galego, ti que és lingüista, o tens que decir cada, cada acento que diga mal ou cada til. Ah, non te preocupes, sempre codo rato, sempre me decía, xa che rato, tío. E ostra, como se vaio de rato? E, e rato costoume anos, eh? Anos sin intentar lidiar con el. A, a mí sí que me costando, de feito, creo que teño, pero xa fai bastante, un TikTok. Eh, eu tiña aquí guióni... bueno, eh, tiñamos a idea nun guión de Eh, para animar a xenta que nos dixera metedoras de zoca algo que, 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 eran incapaces de cambiar entón no guión puña eh, dicídeme algo que non sei que tal. Eh, eh entón, eu, eh, eu tiña anotado, vou contar o de rato, e eh, dixen, eh, eu, por exemplo, estou todo rato, pero non o dixen como exemplo, é que me saliu así, decir que o meu erro era rato, entón, <laughs> que non como... Pero ves, ves, como non son capaz. <laughs> así que, eh, bueno, direi no 40.000 veces eh, ao largo do día, son incapaz. Ás dou-me conta, pero... Um, uf, é, é complicadíssimo. Sí, no <laughs> a mí, a é a costa, a miña é a costa. Pero, bueno, ánimo, tamén se sai, eh? Despois Mas... <laughs> tamén se sai. <laughs> bueno, eh, pues, sí. como xa acabamos ca... correto, imos falar un poquitinho máis, se si che é tarde, paramos xa, eh? Sí, sí, nono, nono, Damos 10 minutinhos máis, venha. Bueno, eh, nada, que queria... Antes estuve falando, pois, pues, do tema éxitos eh, si e demais, que, bueno, que tú dicías que é relativo e tudo iso. Pero bueno, hai cousas destacables, a parte de que de que un montón de programas, eh, eres unha das caras da TVG e demais, pa min destacable teu é que tes as costas dous mestres Mateo, bueno, non sei se qual é o plural, dous mestre Mateo ou dous mestres Mateo? Se non, se non é pregunta do reto, eu paso palabra. Eu moito, no, será dous no mestres no... mestre Mateo. Será dous, dous mestre Mateo, sim, sí, en singular, sí. non, sí, dous Dous premios. Tes dous premios. Non dous mestres Mateus, estaba moi confirmando, sí. Xa me parecía, pues sí. xa me sonou raro cando dixen. Eh, tamén dixes as bataladas un ano. que sí, xa, eh, Que xa, sí, tamén, tamén. Que xa o máximo que se pode facer. Tamén, Quero bueno, que, no, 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 <laughs> que xa tamén é outra pregunta que xa queria facer, que ainda ten tantas cousas que, que cuáles siguen sendo os teus objetivos. Pero antes de pasar a esa, que sí. Bah, ímos comentar un poquinho isto, que ainda vais de ganar o segundo mestre Mateo, eh, non, claro que non é o máximo, pero para min é unha das cousas que a nivel profesional vexo inalcanzable. Sí. A ver, no, a ver, inalcanzable tamén tamén o vi eu cando levaba dous anos eh, desde que entrei na tele, máis ou menos se si fixésemos unha comparativa desde que entrei na tele ou desde que te entraches na tele onde estás agora e onde eu estaba daquela, eu tamén o vi inalcanzable. Tu te lo bastante máis cerca, que tú estás xa facendo cousas con outra visibilidade, con, eh, estás dando un, un, vamos, uns primeiros pasos moi acelerados e facendo moi ben e algo que podes aproveitar na, na túa carreira, ou máis ben que, que, te poden aproveitar, que, que se máis tamén outra, outra bueno. cuestión e sacarche moito, moito rendemento. Pero eh, eu creo que o, o máis a ver, ten cousas moi bonitas recibir un, o, o mestre Mateo para que engranos, pero a, a principal máis alá do recoñecemento do, do teu traballo, que o é e sobre todo que vende, que vende, ven os compañeros vende xente que traballa do mesmo que a ti e, e jo, está moi guai que, que os teus compañeros te, te valoren e che den ese, ese cariño o que máis mola desa noite é, é ver a toda a xente que te quere contenta e, e, e hai, hai moi poucas veces na na vida, vou dicir, incluso, Pero, pero pensemos un exemplo entre os dous, se queres, que, que pase algo que automáticamente faga feliz instantaneamente bueno, a teus pais, a teus irmãos, a teus avós, aos teus veciños a tua profesora de galego do colexo, aos teus amigos da carreira, aos teus amigos de, de cando acabaxes a carreira, aos teus amigos do colexo, aos teus amigos do instituto, aos teus compañeros de traballo, aos... É, é moi difícil que algo teña un impacto eh, similar en tanta xente ao mesmo tempo e no fondo esa xente unha que está é contenta por ti. E, e ti máis contento que por ter o premio, a mí pasou unha noite, e, joder, eu estaba super contento de de ver as caras da xente que realmente te quería e se chegaban a, a felicitarte, pero de, de corazón, sabes? De, non sei, eso é algo moi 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 chulo, verdad, moi moi chulo que que che, que che permite levar o o, o mestre Mateo. E e jo, si, sí, se xa o primeiro foi xa, xa estar nomeado todos esos anos, xa foi, vamos, un, un orgullo para mí, xa era todo un premio, pois leválo xa a primeira vez cando foi do Tiberás, pois foi a cuarta, me parece, a vez que estaba nominado, así, xa xa me sentín superafortunado e con esta verdade que non, non contaba con esta última do do, do que anda aí, porque xa tiña un e tal, e, e bueno, e que non quer dicir que por ter un mestre Mateo eh, ou ter dous fagas mellor o teu traballo que, que non ten ningún ou que ten un, a veces, bueno, son un pouco circunstancias, non? E eu creo que nestas pois creo que a xente, sobre todo os compañeros valoraron moito o, o labor que tuvo quen anda aí ou que intentamos ter durante durante a pandemia, que fixéramos o mellor ou o peor, foi foi os que nos tocou pasar a pandemia traballando, a pandemia foi un trance para, para todos, a nos en plató, e de plató non seguimos, e intentamos readaptarnos como se intentaron readaptar, eu creo que todos os galegos e galegas e toda a xente do mundo no, no, seu día, no seu día a día, entón, bueno, pues, tiveron a darme aí ese, ese galardón que, que por suposto, pues, pues non fora principalmente por o compañero que tiño ao lado, por, por Roberto, porque isto aí fundamentalmente é, é por él, e, e eu sentino como un, como un galardón un pouco compartido con ele e con todo o equipo do, do, que anda aí, que fan un esforzo tremendo para sacar un programa de horas a media diario adiante, e máis nestas circunstancias que, que pasamos todos, pero si sí foi moi bonito, verdad? Sí. E, e agora que falaches de Roberto, como é traballar con Roberto? Porque, aparte, a mí sorprendeu-me moito nese formato, porque, claro, todos coñecemos a Roberto, pois, no, no, no seu, no, no humor, no, sí. Hmm. no Land Rover e demais. Como é traballar no cagando aí con ele? Ah, imagínate que digo, ah, é un sinvergüenza. sinvergüenza". <laughs> Ahora Molaba, vai a eh? arrancar. <laughs> <laughs> no, xa imagino no, que ben, por iso te pregunto. <laughs> para, para que engañarte? Eh, moi ben, moi ben. eu eh, eh, nunca traballara con él, o sea, coñecíamonos de, de coincidir en programas, e la verdad é que sempre tuve unha relación moi jo, moi cariñosa conmigo, sempre estou, o sea, é un grande, sempre o respetas un pouco máis, sempre estás aí como nese pedestal, pero xa cando empecé a facer, creo que o, segundo programa, o Happy Day, el, el, un día chegouse ao plató, pediu permiso, pa... e parte o plató non estaba cerca do seu, tuvo que vir a San Marcos, acercarse a ver o programa, falar comigo, oi, jo, que me gustas moito como faz, tal, e xa me sorprende, dixo, sabes, que Roberto, ¿sabes? Que, que, que venga de repente aquí a este plató, que no lle queda aquí ni o tal, a, a falar con un chavalito que yo diga en plan, oye tío, pues la verdad que apuntas manejo, ¿eh? falo muy guay. Ya fue así como, jo, ¿sabes? Qué, Que, que, que no me esperaba, aparte, que, que, que un presentador sí, qué, que está oseo y que tiene, un mogollón de cosas en la cabeza, que dirige un programa, que se viniera a preocupar de eso. E logo sempre foi moi cariñoso con, conmigo en, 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 novos proxectos, sempre, non sei, sempre se interesou moito por mí, o sea, a verdade, sempre tivemos unha relación cordial, boa, o sea, boa para ele estar onde estaba e eu facer o, o que facía, pero, pero a verdade que sempre ben. E cando me, me chamou para isto, eh, dixen, ostra... Por que te foi, chamou el? Sí, a primeira persoa que me chamou foi el, sinceramente. Si se pode contar ou senón, pero vou non contar, dame igual. Pero sí, foi el. Foi el. Ostras. E eh, dixome, mira, hai isto. E e quero que fagas comigo, quero, quero o que fagamos xuntos. non que quero que fagas guay. comigo, non, dixo que se si, se si hai alguén que que vexo aquí para para compartir isto é contigo, senón Si non, si non. Guai. Queres? E eh, dixen eu, pois, pues, a ver, é eh, que non teño nada que pensar, tío. Estás moi <laughs> dicindo así, que che vou dicir? Que non? Pois pues, claro, veña, claro, variante, tal. Claro. Hai que falar, vale, xa te chamaran agora, fulano, vengano, tal. Vale, bueno, pois, pues, a ver, xa vamos negociar o resto de cousas, tal. Pero facedes un un dúo moi guai, que o sea, mm -hmm. eu xa digo, non me imaginaba Roberto, pois pues eso nun programa das tardes, noutro rexistro tal, pero pegades moi ben. Eu eu sí, creo que ver, pegades moi ben. Eu creo que a, a gran o, o gran a gran sorpresa que tivo o, o, o formato de inicio máis alá de que se dedicase unha a outra, é, vamos poñer que é un programa de tarde en directo, e de repente ves a Roberto, e a parte de Roberto, vesme tamén a min, e é como que xa, Roberto xa non se pega de por si, sí, non? Toda a, a xente teria pensado máis pois eso, eh, humor, show, tal de repente xa te para cambiar, de repente estera, e ponen este pavo, que como van facer? Entón, un, pouco, nós tiñamos moito gusanillo deso, de, de, ver a ver a xente como tomaba esta, esta combinación, que, que nos confiábamos e sabíamos máis ou menos por onde queríamos traballar pouco a pouco, pero a ver a xente como, como tomaba. E a verdade é que moi ben, a mí, e, vamos, e non, non me doi confesar que a, raíz de, de traballar con el, pois si sí, temos unha relación moito máis estreita, e joi, podo considerar un Un, un amigo e, e, e axudoume moito e axúdame, eu tamén intento axudar a él e E non sei, pero a base de traballar no, no día a día... A ver, hai dúas opcións. Se tú te ves cunha persoa... Xa non é que te vexe. Se estás dúas horas a media nun plató cunha persona, ou te acabas matando ou acabas como dous irmãos. O sea, non, claro. non, claro. non hai máis. ou vamos unha ou non vamos unha. E, e a veces a a química e o feeling non, non é poñerlle vontade. A veces, bueno, unha, hai que ser profesional, hai que saber, si traballas cun compañero que está todo o rato eh, perdido, que fala cando non ten que falar, que tal, pois... Pues, faise difícil, pero con Roberto é todo moi fácil. A parte, ten esa facilidade para para sair de situacións complicadas sempre con, con arte, para, cre para crear humor a veces onde non o hai. Eh, non sei, co como que é moi doado navegar con el, sabes? Poncho, poncho fácil, entonces... Eh, e al dirá o mismo de ti, seguro. Bueno, porque isso, se ve que está descómodos. Isso é que diga el cando lle preguntes pero bueno, eu creo que sí, que tamén está no, cómodo comigo e e iso acaba se notando na pantalla, ¿no? que temos unha complicidade e un non sei, sé, ese feeling que creo que se transmite tamén Pois pues sí, pois pues sí, e eu é eh, o que dices tú, ao final eh, traballar todos os días con unha persoa non se queda má remedio que levarte ben senón, pois pues nada, pues vas ir sofrendo todos os días ao, ao traballo pero sí, que sí, no, que no, se e... nota que se nota moito, vaya e... Eh, unha cousinha máis eh, e xa rematamos que xa é bastante tarde eh, volvendo ao tema da lingua e eh, tamén algún invitado que xa pasou por aquí xa eu preguntara para acabar eh, como ves o futuro da lingua? Vivo xe dicir, sincero, vou ser sincero igual aquí o bonito que sería dicir en plan no, jo, eu teño, eu creo que esperanzas mal moi mal Vecho mal, non todo é malo tampouco. Eh, vecho mal por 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 un exemplo moi moi claro, que a min é o que máis me preocupa fundamentalmente, que eh eu xe tiño unha idade, levo de anos. Ai, que mal eh, estás pasando, eh? Eh, non, non no me queixo, estou nunha moi boa idade, eu creo que vamos, me, me, me non me cambio ora por, por nada, pero pero teño moitos amigos, a a maioría son un, algún un pouquiño máis velho que a min, que teñen cativos, pois, sei, de 3, de 2, de 6. E é o mesmo proceso en todos eles. Cativos de pais galego falantes, que lle falan galego, que os nenos chapurrean e as nenas chapurrean galego na casa e que eses nenos van á escola e volven da escola falando castelán. Eh, non sei se a culpa dos outros pais dos nenos, nin das mestras, nin dos mestres, evidentemente que non, non hai que personalizar en nada, só faltaba, pero que por lo menos non o vou dicir así a nivel de é un informe que eu fago. Eu do meu entorno non é un caso nin dous nin tres, son moitos. No que a a escola é claramente un factor castellanizante e uniformizante, por dicirlo así, a nivel lingüístico é a experiencia que, que eu teño. De cativos pequenos, é, non falamos de xente con 12, con 8, o sea, falamos de, de 5, 6 anos para baixo. Desas primeiras etapas onde o, os individuos, que sexan pequenos, empezan a ter unha relación co o idioma e escollen un pouco o seu camiño. E, e ese factor de, de que... Tamén estou ponendo sempre exemplos de, de colexios de, de cidades, máis ou menos, ou de poboacións grandes. Non, non quero ir aos exemplos do rural, que, que sí, tamén son importantes, pero son moito máis pequenos numéricamente. E e a min eso dame dame moita mágua, porque, jo, o, o idioma ten que estar vivo na, bueno, o idioma, qualquer cousa que queira perdurar ten que estar vivo nos máis novos. Eles van a ser os que leven a bandeira o día de mañá, cando non estamos os máis vellos. Entonces, que de entrada se corte esa esa de transmisión, pareceme moi moi pouco esperanzador e a min é unha cousa que me doe bastante. Ben é certo que non todo é malo, eh. A ver. Agora vou dicir algo moi bo que que de ah, vale. esperanza e, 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 e como que estedei, non, non queri decir, va, toda no, unha merda, pero é no, moi bo. Non, non, que che refireu, que aínda así que hai que que a xente pasa por diferentes etapas na lingua e hai moita xente e... que se engancha ao galego máis de maior, mentres se acerca, vai, vai, pois. Aí hai o o o tema dos dos neofalantes que, que creo que nos últimos anos os galegofalantes en xeral cambiamos un pouco a percepción. Porque antes, cando víamos un, non sei, un neofalante prácticamente, a pouco máis que o sinalábamos coido en plan, ah, mira, este que antes era un pijo e agora quere falar galego e non sabe colgar un pronome. Esos comentarios coitámoslos todos. Sí. En círculos sí. galego todos. E sí. creo que agora eh, somos un pouco máis conscientes de, e, temos máis vontade de, de axudar a ese neofalante, de, de integralo, de que pode vivir a súa vida en galego plenamente, e, creo que a xente tamén se anima máis entonces eso sí que creo que é un, un factor positivo que hai xente que pode volver a reencontrarse con galego un pouco máis adiante pois, pues, igual con 15, igual con 25 igual con 45 anos cando, cando les queiran, pero sí que esa percepción sí que tamén a teño e sí que me parece eh, moi boa ainda así non creo que compense o, o, o desenvolvimento natural do idioma que debe ser que os nenos pois pues, empecen falando e que logo pois pues, usen ambas linguas o que les queiran, pero que, que non se corta aí entre os tres e os oito anos a relación dos cativos co idioma automáticamente eh, non sei, eu creo que eso é algo é algo preocupante e, e bueno, e que nós tamén como axentes, os que estamos na TVG, temos que dedicar tamén un pouco a eso, a favorecer ese caldo de cultivo para que para que esa cadea non, non, se corte neses nenos, para que os neofalantes poidan falar galego se queren falar galego sen complexos, e creo que tamén é unha tarefa na que nós temos que poñer o noso grande tarea. Eso te a decir, eu que íbamos acabar con mensaxe un pouco positiva. Sí, eh, sí, sí, sí. Puxemos de, de promo en Twitter para, bueno, para que a xente viñera ao directo un cachiño do teu discurso do primeiro máximeateo que levaches, sí. e eh, precisamente falabas de de deso, de, de que que sirva de algo sin sin algún momento tú fixaches que un neno se se empeza a falar galego, pois pues que xa xa o conseguiches todo. eu penso o mm. mesmo, entón acabemos un pouco con mensaxe positiva eh, creo que temos un, un, un traballo moi importante nese sentido e eh, creo que algo estaremos Total. conseguindo creo. Eu creo que sí, no, a ver, eu, eu, eu son sincero, non digo sos por decir, e se digo que algo me parece que está mal, creo que está mal. Tamén digo eh, que o partido este 0-3 non quer dizer que non se pode dar a volta na segunda parte. Claro, eh, como a ti, no reto de Guchou. Por eso, non, non, é igual o día que nos morramos, pois o partido está 2-3, Pero igual os nosos netos pois poden meter o 4 3 ou o 5 3 e poden remontar. Entón, bueno, un pouco claro. é é función que, que debemos ter. Pero mm. bueno, que hai partido que hai peleas, e que hai que estar aí, pois, pois tamén. Exacto. Bueno, Rodrigo, pois un placer. Ímolo deixar aí chi xa que que xa é bastante tarde. Perfecto, eh, e pues, nada, nada moitas grazas por por vir e eh, por contarnos nada. un poquinho máis sobre ti. E, eh, eh, bueno, nada, grazas tamén a xente que, que nos está vendo e que nos sigue todas as semanas. Recordar que o mércores, o sea, pasado mañá, este mércores, temos outra vez a outro Rodrigo, o Rodrigo, eh, para seguir con fundamento lusófono. E eh, nada máis, que, que moitas grazas a todos, e eh, vémonos por aí, e eh, aquí, bueno. é onde que irades. <laughs> Veña, un beijinho, chau, chau.